canto, isto vai comezando. Derraben forte, que se escoite ben alto. Todo é distinto, cando entro no estadio. Eu veño a verte, será porque te amo. Con a fouteza, seguimos pelexando. O meu orgullo, sempre estar animando. A tradición é estar aquí berrando. Con corazón vou, será porque te amo. Delta, delta, nada máis, seguimos alentando. Y los meus delta verás, juntos imos sumándose. Canto, canto por ti, un sentimento celeste que nace, que crece dentro y fuera de mí. Un sentimento celeste que nace, que crece dentro y fuera de mí. Vénganos xuntos, paixón en cada encontro. Eu son celtista, celeste ata fondo. Levo este escudo ata o infinito. Pase o que pase, sempre estarei contigo. Con a fauteza, seguimos pelexando. O meu orgullo, sempre estar animando. A tradición é estar aquí berrando. Con corazón vou, será porque te amo. Delta, delta, nada máis, seguimos alentando. Y los meus delta verás, juntos imos sumándose. Canto, canto por ti, un sentimento celeste que nace, que crece dentro y fuera de mí. Un sentimento celeste que nace, que crece dentro y fuera de mí. Costounos, amigos, costounos. Buenas noches a todos, lo primero. ¿Cómo estáis? ¿Cómo estáis? ¿Cuánto tiempo, eh? ¿Cuánto tiempo sin saber de ustedes? Nos ha costado arrancar de carallo. Pero aquí estamos, que es lo que importa, ¿no? A fin de cuentas, lo importante es estar en el momento justo. Si puede ser, y ustedes me corroboran que se escucha todo en orden, se ve todo en orden, etc, etc, os lo agradecería porque hasta hace 2 minutos yo he estado peleándome. Vosotros parece muy gracioso lo de las ovejas, pero yo he estado peleándome con este desgraciado que no sé exactamente qué me quiere decir este mono. Entonces, pues bueno, pues ahí estamos con el mono. Pues con el mono. Pues mono que te crió. Creo que estamos todo en orden, ¿no? Estamos todo en orden. Se oye. Gracias, Manuel Ramos. Bueno, que tenemos hoy... Tenemos salsa hoy, tenemos salsa. Vender, ceder o mantener. Sí, señores, sí. Volvemos otra vez a jugar con el dinero de los demás y a decir si este jugador se tiene que quedar, si este jugador es imprescindible, si este jugador hay que mantenerlo salvo una gran oferta. Oye, que este no juega mucho, igual una cesión, un añito por ahí para que se ruede, pues estaría bien. Etc, etc. No solo los jugadores que tenemos, los jugadores que no son propiedad del Celta, pero que han jugado este año con el Celta, véase Borja Iglesias, Ilaix Moriba, y creo que ya. Y también los que son propiedad del Celta, y a ver si los damos sacado con agua caliente. Bueno. Peto un pouquiño. Bueno, pues eso será porque hablo muy alto. No lo sé. Qué calor hace, amigos. Qué barbaridad. Bueno, pues aquí estamos. Oye, que hace tiempo que no estábamos por aquí. Finalmente no hicimos el directo de las notas de la temporada. Se nos complicó un poco la cosa. Me hubiera gustado hacer más directos, pero no he estado demasiado disponible, por desgracia. Pero bueno, aquí estamos de nuevo, con todavía los colores de la Europa League alrededor, ¿eh? ¡Qué barbaridad! Hace falta otra categoría que ponga subir al primer equipo o con minutos para el primer equipo. Atención que Manuel Ramos mete baza.
Bueno, antes de nada, para no estar yo solo aquí, dándos una turra infame, vamos a entrar al Discord. A ver. Hola. Hola. Uf, espera que esto no se ve. A ver. Hola. Hola, boas noites. Buenas noites. Don Mario Seijas. ¿Cómo andamos? Más que pés. puntual. Más que puntual. Home. Bastante máis que a min. Fuches igual de puntual que o mono. Pero Mas- eu sempre son puntual. Que ando non fun puntual contigo? Sí, é verdad, sí, é verdad. Sempre estás aquí a pedir de boca. No primeiro momento que está, aparece Mario Seijas. Hai que esperar igual por algún outro, pero por Mario Sejas nunca. Xente que sí- seria, aínda que despois diga unha pila de burradas, pero son xente seria, joder. Estou vendo que lle metiches aí animación a cámara ou algo así, ¿no? O seguimiento de... A ver, fai así. Seguimiento nivel. de Face. Qué dinamismo, qué barbaridad. Ten un programiña que se chama Splitcam, que é para, bueno, como unha cámara virtual, no que podes asociar varias cámaras ou cousas así, o sea, para asociar a cámara a varios programas sin que che de error e todas esas cousas. Bueno, Mario, É gratuito, vamos. esto inda é, podes decir, tempada 24-25, temos que ver que facemos de cara a 25-26, porque aquí hai que pasar pola chequera, hai que falar de renovacións de tertulianos. Bueno, e hoxe vamos a meter a un xogador, o sea, non vamos a meter un xogador que xa hai novo. É verdad, Eso tamén é efectivamente. novedade. Que entendo que xa tes no radar porque biches na canle de señor Pablo o análise da chegada do novo porteiro do Celta. Pois vouche dicir que aínda non o vin, teño en pendiente. Non che vou mentir, Pero sí que teño por ver, O sea, teño añadido en plan pendiente de ver, porque sí que me... Interésame a análise de Radu. Que pasa? Que eu a Radu... A ver, tampouco o coñezo aí de tal, O sea, quero dicir, hasta por Twitter lle pedín opinión a xente, porque ahora tiña un pouco perdido, pero é que, digamos así, que o meu jefe do pub onde traballo Ajá. é italiano, Opa. somos, máis que jefe, é íntimo amigo meu xa, o sea, unha persona maravillosa. Que sorte. Vemos ao largo da tempada moitísimos partidos do Genoa. Adiviña onde xogou Radu? No Genoa. Efectivamente. Entonces eu non sei se a na Radu mesma si o vin no seu día, si o seguín cando era moi novo e cando chegou ao Inter, porque era pois desos porteiros que tiña unha zona a nivel internacional de que podía ser un porteiro moi destacado a niveles altos, pero nunca acabou de estoupar ese nivel e parece que claro, que eu precisamente este ano pois tampouco o vin demasiado. Pareceme, eu creo que mellor a Guaita de Calle. Bueno, despois o nivel que poida dar, pois aí está un pouco, porque eu tampouco estiven tan pendiente pois este último tempo del. Pero bueno, interesante fichaxe que creo que non está nada mal, Podemos empezar falando un pouco deso, a verdad. Non sei que... A ver, si é certo que nos cantamos moito a boca, pero por parte do propio celtismo, non por parte do clube. Escoitar falar de Leo Román, de Aguirre Zabala, etc, pois, home, era outra cousa. Non nos vamos a engañar, era outra cousa. Sí, pero... sí. De feito, a min, Aguirre Zabala, quero dicir, eu estaba ilusionado con eso porque podría ser a operación que tamén metese a Unai aí no medio e matar dous paxaros de un tiro, que estaría moi ben. Vale, ou seja, que nesto que hai aquí de Unai Núñez intocable ou mantener salvo gran oferta, creo que non vai ser a elección de Mario Seijas, ¿no? Para Unai Núñez. Va a ser que non. De momento xa temos o primeiro spoiler e ainda non empezou o conto. Spoiler alert. Spoiler alert. Atención todo o mundo, que ainda lle vai coller algún de sorpresa. Vale. Creo que teño todo en orden. Tuve que abrir varias ventanas por o carallo do mono co martillo, pero ainda así creo que todo máis ou menos funciona. Estás me dando un mareo co movidas a da cámara que parece Espera, que... No, o quites, si incluso pode quedar
dinámico. Estaba aí probando, Pero me dá a sinceramente. sensación de que se te va a caer a cámara todo o rato. Nah, Que mira, horror. desactivado, xa está. Igual hai que facer, no caso de continuar, algunha inversión tamén a nivel de non streamear sempre ca webcam do portátil, que compre un micro, uns cascos que non valga €1, algo así, non? Algo así. O que pasa é que non teño nin puta idea. En clave OBS seguro que tamén hai moito máis Eu cousas xa que che digo, a ver, facer, pero non este é teño o nin micro que idea. utilizo eu, pareceme que vai bastante ben. Tes que falar cerca porque é un micro de directo e tal. E teño outro que está aí, que quere decir que seguramente ten unha chorrada. Se se leva, quero dicir, se o levas a algún lado a arreglar, o regalo cho, é o que che quero dicir. Penso que non ten gran cousa, que se pode arreglar fácil, que non o coste sería mínimo. Eu, sin problema, aporto para que isto vaya para adiante. Bueno, habería un... Solo faltaría tamén que os regalos me fagas tú a min. Despois de No, estar home, aquí pero a ver, cotizando todo o escoita, ano. é que o tema é que me deixou de furrular porque non sei nin por qué realmente, pero quero dicir, mandarme outro tal cual, novo, do Trinque. Entonces quero dicir, a min ese teño aí, desmontei, non tería que montar un pouco, bueno, mellor así, que así xa o ven na tienda iso, pero con levar as pezas e todo iso, que cho miren, queda para ti, o sea, a mí non me costou un peso, o sea que... Pois por sorte tú eches, non? Eh. E non podes decir que ese tamén se te escarallou. Que che manden un terceiro. No, porque Mandámolle un Antón. para ise tiven que facer un mogollón de vídeos, pedirme desde a casa de Cristo. No, HyperX, pero a quen pertence, xa non me acordo quen lle mandei. Bueno, da igual. O tema é que mandarme facer vídeos conectando, desconectando o micro, utilizando o programa correspondente, un montón de para Claro, vamos, para para probar que certificar non que- funcionaba e que non estou dando o pau a naide. Entonces, pues bueno, aí un pouco a cousa. Bueno, Mario, antes de nada, vamos a analizar que temos por diante. As 11 da noite dun miércoles. Aí quixen avisar Ollo, dun así, momento a outro. a bote pronto. A bote pronto, ni máis ni menos. Aparecen aquí unha larga lista de monigotes. Espero que desta vez non me olvidara de ningún. Que temos que facer con estos? Son xogadores en propiedade do Celta, xogadores que non xogan no Celta, que non xogaron esta última tempada no Celta, pero que sí siguen pertencendo á dinámica Celta e hai que ver que vamos facer con eles. E tamén aparece algún que non é propiedade do Celta, pero que, oye, estuvo polo menos media tempada nesta Sí. clasificación europea do Celta de Giraldez. Caso Iker, por exemplo, ¿no? Efectivamente, temos un total de 5 posibles brackets, de 5 posibles tiers para colocar a estos muñecos. Intocable, manter salvo gran oferta, ceder, vender ou rescindir. Despois incluso podemos botarlle un ollo o que fixemos en marzo, nun parón de seleccións aí que bueno, a ver se cambiou algo, se non cambiou, se temos outras miras, etc, a ver como evolucionou a cousa. Normalmente nos suelen pegar bastantes paus por Twitter despois cando facemos estas cousas. Algunos Bueno, chamou pa eso estamos tamén. necio por decir que cederíamos a Willow Swedberg na mitad do ano cando non Bueno. xogaba. Bueno, cousas así. Está ben. Además, isto non é unha cousa de Mario Seijas nin de señor Pablo, é unha cousa conxunta co que nos diga tamén a xente que está no chat hoxe mércores ás tantas da noite para armar este tier maker. Oye, que sempre son chulos, sempre pasamos aquí un rato interesante e despois sempre nos vale para enzarzarnos con alguén que si ven Alex en próximos minutos, pois tamén lle ven enzarzarse con alguén por Twitter, que é algo que sempre lle dá vidilla, non? O señor Alex. Bueno, en fin, Donut Rado. Bueno, xa empezamos cas bromas dos nomes ni siquiera é Rado. Donut Rado. Rado ten algunha gracia? Non. No, eu penso que se confundiron. Donut. Pois, e o Nut, o I está cerca do D? No. Pois No, o Donut entendo a gracia do Donut e o Nut, Donut, vale, rima un pouco. Pero Rado, No. Rado por qué? E non Radu. Nada, por chamarlle Donut Rado. En fin, eu que sei.
Empezamos En fin. ben. Empezamos ben. Empezamos, chiste malo, xa casi Empezamos peores ben. que os meus, que xa é moito dicir. Bueno. Non, por Twitter non... Ou si? Que lle pasa? Puxeche... Digo, si puxeches e mencionaches e todo iso. Si estamos en directo e tal. Si, correcto. Eu creo que sí, non? No, é que non me saltou. Pois bueno, pois xa compartir antes de nada. Maravilloso. Eu penso que a xente debería compartir algo por aí, non? Home, os likes. Eu xa din o like ao principio cando saiu como que íbamos a entrar en directo e todo iso, pois xa... Eso... ABC. Estou vendo aquí que deberíamos facer. Porque claro, como é el portero romano que fichamos? Pregunta Sergio Suárez Sureda. Pois Sergio Suárez Sureda, emplazámoste a que cuando acabe o directo vayas a ver o vídeo desta mesma canle analizando a chegada Exactamente. do porteiro. Porque hoxe falaremos doutra movida. Falaremos de que el PP... Como que el PP? Bueno, eu estou aquí lendo os comentarios intentando sacar un debate sesudo con certa trasfondo e non me entero da mitad das cousas que nos comentan. Bueno, o dito, en principio teremos o señor Alex, o señor Antón por aquí próximamente, pero igual podemos ir empezando Mario Seijas e que despois contrasten con nos e co chat as súas opinións. Eu creo que podemos ir empezando de atrás a adiante. Aquí están ordenados un pouco de cualquier maneira, pero aparece un muñeco aí de amarelo que creo que vai ser un dos nomes que poda xerar certo consenso incluso por Twitter con nós. Vicente Guaita. Empezamos, Mario Seijas. Obviamente, coa ficha que ten o rendemento que non foi malo, ollo, non quero falar mal de Vicente porque creo que pensando en frío e pensando así, meternos en Europa fixo paradas de moito mérito, creo que fixo unha tempada correcta, o sea, en plan, moi ben, pero é un xogador que coa edad que ten, a lesión que tuvo, rendemento, ficha, demais, rescindir. E máis a día de hoxe sabendo que se fichou a Rad. Que opina aquí a É que xente? creo que blanco e en botella. Este sí que non hai moito Vámolo que... por en rescindir de momento. Eu creo que debe quedar aí. Debe quedar aí. Non sei que opinará a xente, pero bueno, que nos lo vaya dicindo e a ver como podemos arranxar con isto. Desde o momento están falando a xente de o señor Radu. Creo que pasando un pouco do que Bueno, estamos aquí hai ilusión. Como nos gustan claro, os fichajes. o sea, en plan, empezan os fichajes, todas estas Como cousas. nos gustan os fichajes. Que barbaridade. Bueno, máis ou menos así, vamos a ordenalo medio por posición. Bueno, e trapazada, pero aínda dando lle botas o Celta, aproveitar o verán para pasar tempo coa noiva a ler un libro, carallo. Guaita salió lesiado para Valencia. E vai, o pingüino. Ostras, aparece un pingüino aquí, claro, que eu non estou vendo. Aí estamos. A ver. Aí ven o pingüino co libro na cabeza. A ver, espérate. Buah, espera que se me complica. Perdoade, rapaces, que Pablo pues, non fixo os deberes. Eu son, xa ves. ahora Era normal, mesmo, ahora de vacacións, son o máximo pingüino. os cuadernos de Rubio. Máximo cuadernos de Rubio en vacacións, nada de estudiar duro nin facer cousas aí de tal. Ben, non merecemos despois de ir a Europa. Efectivamente, que foi un ano moi longo. Antón García Fernández, moi boas noites. Boas noites, Pablo, Mario e toda a audiencia. Tiña xa ganas de falar con Bosco. Xa estábamos a falar deste programa hai tempo, pero bueno, chegou o momento, non? Non só hai que celebrar, senón que hai que ir comentando xa como van cambiando as cousas no Celta, que agardamos para o futuro, e bueno,
como sempre dicimos, penso que é un verán moi importante, no que hai que facer ben as cousas, bueno, eu dende aquí agardo que se fagan ben. Pero Bueno, un penso que momento. vai ser tranquilo demais. Veño ahora mismo. Veño ahora mismo. Atención que se vai Antón o primer fichaje. O Antón, sí, Mario Seijas. Oye, por certo, aparece aquí no chat Mr. Asubío, que entendemos que será un Mr. Asubío Sí. de verdad. Aparece aquí no chat. Home, non sei, sería raro que houvese outro, non? Bueno, igual suplantando a identidade de Mr. Asubío. Podría ser, Persona podía notable ser, nas pero redes de Twitter Fútbol. Direiche unha cousa, Twitter Antón. arbitraxe. Antón, Aí estamos. Aí. É que é a Todo ten que mesma. ser uniforme É a mesma. celeste. Claro, é a mesma. Entonces digo, vamos poñernos aí. Pois eu non teño nada. Bueno, O clan da gorra aí. estaba Sí, dicindo... está así. Home, temos aquí Mr. Subío, joder. Aí está. Por fin se pasa. Canto tempo. O auténtico tres Canto hombros tempo, en un ambas saúdo. piñas. Un saúdo po grandísimo Xío. Boa xente. Un Mellor saúdo árbitro incluso. un saúdo ao Xío que entrevistei xa hai un tempo na miña canle Antón GF. Bueno, pois foi unha entrevista interesante. Bueno, pois dende aquí unha aperta ao Xío. Oye, sabedes que este brao organizouse como un torneo de pachangas de diferentes afeccións de equipos galegos e a Ponferradina, estilo Racing de Ferrol, Celta, Depor, tal e cual. Eu participarei como parte de Twitter Unión Deportiva Ourense. E sabedes quen vai ser un dos árbitros que arbitre este torneo? Ollo. O señor Mr. Asubío. Un aplauso para Mr. Asubío. Que fenómeno. Bravo, sí, señor. Que fenómeno. Despois de estar Mola. tantas veces no campo gritando ya Estaremos pendientes. Gritando ya Asubío cabrón a todos os árbitros que pasan por Balaídos, esta vez será Mr. Asubío de verdad. Sí, señor. Bueno. Ai. Espera, oye. Creo que mandou algunha mensaxe de normas de como alguén sexa antideportivo vaise fora do torneo. Hostia. Bueno, normal, porque se pode se liar aí. Sí, pero eu espero que si echamos lambes piñas nun momento de calentón a Mr. Asubío, por favor non me bote do torneo polo cariño que lle teño. Solo espero eso, que ter un pouco máis de mão izquierda conmigo. Os demais que se apañen, pero este de Ourense, pobriño, que se quenta moi rápido, que non se... Bueno, enchufismo, tú que queres enchufismo. Enchufismo. Claro, pero Mr. se eu Enchufismo. estivese aí, uníame como árbitro para ser un dos árbitros do torneo, pero como non estou aí, pois non pode ser. Gustaríame aí arbitrar con Mr. Asubío. Bueno, Antón, que de momento temos ao señor Vicente Guaita en rescisión. Temos que colocar a plantilla do Celta en intocable, manter salvo gran oferta, ceder, vender ou rescindir. O primeiro foi Vicente Guaita. Que che parece a rescisión? Está en rescisión. Home, a ver, pareceme ben se o Celta contratase a outro porteiro. É dicir, dúas situacións. Se tes un porteiro que chega para ser titular, poderías ter a Vicente Guaita como segundo porteiro, pero evidentemente se esa non é unha opción, precisa o Celta contratar un segundo porteiro, na vosa opinión, ou con Villar de segundo imos ben esta temporada? Eu creo que precisa, pero a marxe salarial non contempla a Vicente Guaita no Celta como porteiro suplente. Claro, é que o tema é que o Celta xa comunicou, bueno, dixo máis ou menos abertamente que Iván Villar vai seguir salvo que, o sea, quer decir, non se vai a contratar un porteiro porque Iván Villar non vai a sair. E se se contrata salvo, o sea, no caso de que Iván Villar queira sair por iniciativa propia o faiga, pois entón sí que aí, pois, iso. Claro, a min pareceme que o Celta precisaría ter dous porteiros, ¿no? Traer dous porteiros, pero tamén vexo que por cuestións económicas esa non é unha posibilidade. Eu levo dicindo moito tempo que, aínda que Villar non me parece un gran porteiro, o que sí é certo é que cando sae como suplente
pois cumple co seu papel, non? Entón, bueno, se o Celta vai fichar só un porteiro, que este porteiro rumano Radu, non? Pois para min non é o ideal que só fiche un porteiro, pero claro, non estamos nunha situación ideal económicamente, polo que parece. Entón, pois, eu sempre dixen que Villar, cando ten que sair como suplente, en xeral, pois cumple co seu traballo, non? Non é un porteiro aí espectacular, non é, sen dúbida, un porteiro titular, pero, bueno, como suplente, pois fai o que ten que facer. E que conste que nun dos programas últimamente, isto non sei en cal deles foi, pero nun dos últimos, eu xa dixen, en plan, extrañame moito que o Celta vaya a pensar en algún porteiro a nivel pagando. Eu creo que o Celta, que eu dixen, seguramente o Celta vai intentar facer unha fichaxe pois iso, a coste cero. E así foi, claro. Sí, claro. No, iso está claro porque É que os dianteiros valen moita pasta, entonces non se pode invertir en todo, é o que hai. Claro, pero xa falábamos outro día de que xeralmente os porteiros se lles outorga pouca importancia cando teñen unha importancia enorme. Claro, cando chegou este porteiro rumano, ou romanés, non? Podríamos dicir. Romanés, efectivamente. Pois era un porteiro que eu non coñecía. De feito, aprendín cousas sobre el vendo o vídeo especial do señor Pablo que pues claro. Outro día. Pues claro. Está moi ben. Aprende, María Seijas, aprende. Claro. Para quen non sigue a Liga Italiana, entón, pois eu non tiña nin idea de quen era este porteiro, non? Pero cando escoitei a información que para min era información importante, a información chave desta fichaxe, que foi as dúas palabras que máis gustan a directiva, que é coste cero. Entón, cando escoitei coste cero, dixen, comprendo perfectamente o que está a pasar. E agardo que sexa un porteiro que funcione e que aporte, non? Porque eu, claro, non teño moita información, prácticamente ninguna, para pois valorar a este porteiro, pero bueno, sí que ten unha idade adecuada, está nun momento de progresión, polo que semella adecuado para este posto no Celta. E bueno, pois Villar terá que ser o segundo porteiro e probablemente o porteiro da Copa, etc. Bueno, antes de continuar, saludamos ao señor Claudio Giraldez, que aparece en escena nun novo setup, incluso, podemos decir, non? Eu non sei porque só vexo en vermello, así que non... Bueno, a costumbre, non sí, é certo que para Antón Alex é difícil ver. Eu que vexo é que Alex, non sei, aí debe estar a dieta, eu vexo aí máis delgado, Eu vexo aí está debe fino, estar poñéndose en forma para a tempada seguinte para arrasar aí no clube no que anda e tal, igual está poñéndose a top, Non te oímos. O setup está ben, pero o setup está ben, pero o sonido non te oímos. Alex, o micro, que non sei que lle pasa iso. Igual o tes muteado o micro. Mira a ver. Eu penso de todos os sitios que non hai mellor micro co de Mario, que toca así un pouquiño e xa funciona, o toca e apaga, bueno, iso é impresionante. Ostras. Si tes o detalliño aquí, está ben. Non sei que pasa. Alex, si entras ou algo, intentamos a ver si se arranxa, porque non te oímos. Bueno, pois non somos os únicos por aquí por Ourense que temos problemas técnicos, inda que moitos pensen que sí. Buen setup, pero está shut up. Pois sí. Lamentable. Que seguimos aquí pegando pausa a Guaita. Bueno, non pause, sino os 4 opinadores do Agrocalipsis. Pero... grande Tino Neira. A verdade é que Tino Neira ten un humor que me gusta. Paso mo ben cos comentarios de Tino Neira. Hola? Sen dúbida. Escoitase. Aí está, sí, agora sí, estamos. Alto e claro, colega. Buenas noites, Claudio. Boas noites, ovellas. Que tal? Como vai a cousa? Oye, como foi ese cambio de setup repentino?
Nada, porque hoxe non estaba outro estudio, outro despacho como para... Estaba todo desordenado. Cheguei a casa e se non entro 20 minutos tarde, así que... Ben. Oye, está ben, aí que Tío, ben. pero aí estás máis Está cerca da wifi ou que? Parecido, sí. Bueno. Estou con datos para asegurar. Aí está. Porque os bueno, datos... Aí está. Bueno, pois agora estando así os 4 opinadores do agrocalipsis, pois como din por aquí, estábamos, Alex, dicindo neste directo especial analizando a plantilla do Celta, intocable mantener salvo gran oferta, ceder, vender ou rescindir. O primeiro elexido foi Vicente Guaita, que foi directiño a rescisión. Non sei que opina Claudio Giralde desto. Cousa coa que estou moi de acordo. Moitísimas grazas polos servicios prestados. Sempre será a súa casa, pero o porteiro a priori suplente do Celta non pode ter un soldo medio alto. Pois non se fala máis. A idade tamén o merma aí un pouquiño, coas lesións, tal. Eu xa o comentei o verán pasado, eu xa para min era unha baixa, a pesar da tremenda tempada que fixo o seu primer ano aquí, pero co porteiro titular, un porteiro titular de 37 anos, é moi calquer lesión, calquer tal, e ao principio de tempada estive na piques de ter razón. Alégrome moito de non haber Que houbera razón, sido de nós. Que houbera sido de pero é nós. moi... Bueno, en fin. Consenso, rescisión. A Antón máis ou menos o convencimos pola parte do diñeiro. E continuamos con Iván Villar. Tamén bueno, sí, agora sí. Iván Villar, eu en principio manter, pero se aparece unha oportunidade de mercado para un porteiro xoven con proxección, eu tamén igual buscaba saída para Iván e ter un porteiro que se vaya preparando ou que loite o posto con Radu, que eu creo que ter o sea, canta máis competencias en cada posto, moito mellor para o equipo e para eles en particular. Mario Seijas. Vou eu. Pois mira, eu... o que quere decir é que para min sempre se foi moi injusto con Iván Villar, porque creo que sempre lle están dando paus, o sea, en plan, innecesarios. Creo que cando saiu fixo correcto, o sea, fixo o que tiña que facer, fixo boas actuacións, pero eu vou ser un pouco máis, non sei, bueno, populista, digamos, na opinión de Twitter e por aí de tal, que hai moita xente que sempre lle está dando tal, e creo que cando a xente non te acaba de querer e hai sempre tanta discordia e todo iso, sobre todo nun porteiro que ten que sair e resolver moitas veces, pois non sei, pero eu intentaría buscarlle unha saída, o sea, rescindir, o sea, intentaría buscar unha venta. Entonces, a pesar de que para min é injusto e gustaríame que se quedase, como sei que hai un sector sempre do Celta que sempre está tocando carallo co pobre de Iván, pois eu creo que o arroz un pouco pasouselle, porque creo que vai ser como no seu día con Kevin, que sempre lle están dando caña, como o seu día pois, con sempre xogadores que podrán ter máis ou menos nivel, pero son xogadores que nunca levantan a voz, que sempre están traballando, que salen e cumplen, que suman no vestuario. Bueno, pois entonces cando hai así algo de tal, pois digo, mira, igual agora xa lle chegou o tempo a Iván, hai que buscarlle unha saída e nada, pois eu digo rescindir. Eu xa dixen antes que aprecio o feito de que saia e funcione ben. Non vexo o Celta con moitas ganas de tocar moito máis o posto da portería e, polo tanto, a menos que haxa unha oferta que eu penso que non vai haber, pois eu mantería.
a Iván Villar, comprendendo que sería para min o porteiro en principio suplente do equipo, non? Non quero compararlo con Villanueva na época de Maté, pero sí que o Celta pasoulle en ocasións que tiña porteiros suplentes que prácticamente non xogaban nada, non? E no caso de Villar se fica no equipo, pois a xogar poucos partidos. Se as cousas van como supostamente teñen que ir coa nova incorporación de Radu. Entón, eu mantería a menos que houvese unha boa. Temos Europa, Antón. Igual, agora este ano, entre a Copa e Europa, igual algún partido lle dá algún outro porteiro, Valle dar a Iván Villar un partido de Europa League. Pois sí, eu daríallo. Eu daríallo. O que pasa é que para sacar a Iván Villar e que che esteñan cos coitelos afilados aí a afición ou mil historias. A min dame a sensación de que será o porteiro da Copa e as outras dúas competicións, pois o lóxico é que a nova incorporación funcione, non? É certo, Antón, que están falando aquí no chat de Caio Barone, un porteiro moi xoven que en principio chegaría por fortuna desde o fútbol brasileño. Eu non sei se está como para que va, poder prescindir igual no. de Iván Villar por este eu dubido que prescindan de Iván Villar. Eu dubido que prescindan de Iván Villar porque penso que o teñen pois bastante seguro, bastante tranquilo nese claro, posto. Aí está a cousa. Realmente non creo que ocupe moito na masa salarial, non é un mercado no que poidas ter moito movimento por a situación económica que ten o Celta. Se tes un porteiro que non te crea conflicto por ser suplente, que te cumple medianamente, tal cual, bueno, creo que este non é o ano de desprenderse de Iván Villar, a verdad. Xa o dixo María Mourinho, ¿no? Que o porteiro ia ser do que non se falaba. Efectivamente chegou o porteiro do que non se falaba e, polo tanto, que non se fale máis e as cousas seguirán como siguen, supoño, máis aló desa incorporación. Se fai unha venta con Iván Villar, así un pouco, quero dicir, por pouco que sáquese todo iso, hai un mercado de porteiros libres que pode ser interesante. Quero dicir, Radu ven a coste cero cunha ficha que, bueno, a ficha creo que sí que estaba alta, ou polo menos, claro, polo tema do Inter, pero aquí me imagino que virá cobrando bastante menos, pero despois hai algún que outro porteiro libre que tampouco cobra demasiado e algún porteiro que ademais é novo. Entón, quero dicir, non me sorprendería que o Celta, en caso de que Iván, que non creo que queira sair, pero en caso de que Iván saíse polo que fose, que se fichase outro porteiro así máis novo e intentara facer unha aposta de outro porteiro para segundo porteiro e, oye, quen sabe. Non sei. Están dicindo por aquí o señor Mr. Gonzofe. Atención. Un saudiño Gonzo. Aparece Gonzo por aquí. Dinos, pero es como el caso de Marc Vidal. Es como el caso de Marc Vidal, de momento no hay mucho más. Ya te moviste con Radu y la pasta, la que haya, la van a poner en otro lado. Eu penso que vai ir un pouco por aí, realmente. Correcto, por eso digo que hoy creo que o Celta sempre a intención era firmar un porteiro libre para poder invertir en outras posicións, porque senón é imposible. Claro, pero iso inclúe que Iván continúa onde estaba. Entón, por iso eu vexo difícil que saia. Eu concordo coa opinión en absoluto que dice: non seáis conformistas con la portería. Sí o sí, dos buenos porteros. Y para tener a Iván con 28 años, prefiero fichar a un chaval de 19 e 21 años. Estou de acordo, é unha boa opinión tamén. Pero non creo que sea esta tempada. Claro, é unha boa opinión, pero penso que non popular coa directiva. Bueno, pero digo, pois eu creo que sí que pode ser esta tempada. Habendo Europa League, tendo que darlle minutos ou mirando a ver o que pode tal, por que non? Por que non apostar este ano se sale... Quero dicir, claro, no caso de que saia Iván Villar, quero dicir, claro, fichas outro porteiro e probas, vai haber minutos para todos ou podría haber minutos para todos. E sobre todo por las oportunidades de mercado que hay. Sí. Como dixo Mario, hai bastantes porteros vos no mercado, o sea, libres. Hai vos porteros no último ano de contrato. E logo hai porteros de equipos que baixaron a segunda división que poden ser moi interesantes. Eu teño, sei que non se vai dar, pero eu teño o ollo moi posto en Orcas ou da Las Palmas. Este ano vi na primeira división a priori sendo suplente,
non cobra moito, rapaz xoven, os partidos que tivo os tivo moi ben. Entón, Oye, e que non pasou, quero decir e que que vai pasou a con comparar, Álvaro pero un Valles? porteiro así, eh? Que pasou con Álvaro Valles, finalmente? Está ali, se supón dende inverno que ten un acordo co Betis, pero Eso digo eu, de pero... momento non se fala nada. Bueno, non sei. Non sei. Pero eu creo que sí, eu creo que este o ano e sabedes todos que eu defendín aquí a Iván Villar sempre con coitelo entre os dentes, pero eu creo que postos a renovar ter un segundo porteiro con proxección, porque eu creo que Iván Villar é o que para mí é un porteiro, un segundo porteiro válido, pero é o que é, o sea, non vai mellorar xa, se non mellorou xa, o nivel alto de Villar xa o vimos. Eu creo que este ano todo pinta, tanto por ter 3 competicións como a clase de mercado que hai moito portero que saldría o de balde ou moi barato. Eu creo que este ano sí. Polo tanto, Poderías. Iván Villar, quedamos en rescisión, finalmente. No, para mí mantelo. Salvo gran oferta, que neste caso sería manter salvo gran oportunidade de mercado. Sí, eu penso eso. Eu tiraba por rescisión, a verdad. Tú, Mario, que opinas? A quen? A Villar, dices? Sí. Eu xa dixen en plan de eu rescindiría, eu vendería porque Pois temos o sinceramente primeiro empate técnico. o celtismo non o quere, o sea, celtismo, non todo, pero hai sempre moita división, moita historia e tal, e a pesar de que eu sí o querería, o sea, eu son sincero, Pois eu sí o esta. querería e a mí se me gusta, pero Mantémolo. Primeiro pau de Twitter. Bueno. Seguimos, temolle que dar moita máis caña, No, son pero a ver, moitos xogadores. digo, que o mantería, pero a miña opinión é que hai que vendelo xa, o sea, eu opino que rescisión, eu opino que vendelo. Entonces, Que eu opino que sigue rescisión sendo tamén. empate. A ver, xente do chat, por favor. Iván Villar, rescisión ou manter? Fai unha encosta rápida aí e deixámoslo aí no Que non. limbo. Non podemos empezar con enquisa con Iván Villar. Sí, enquisa con Iván Villar, hombre, que logo. Home, por favor, xa non chegará o tempo con Fran Beltrán ou con algún de turno, pero con Iván Villar Con xa Fran pode. Beltrán non hai quizá posible. Vender. É moi boa pregunta por Gonzofé. Que temos que decir? O que creemos que vai pasar ou que queremos que pase? No, isto é o noso. Isto é o noso somos Pero Garcés. claro, entón cambias os parámetros, porque se o noso, eu diría que o Celta precisa fichar 2 porteiros. Polo tanto, Iván Villar non entraría dentro do que a mí me gustaría pois dun xeito ideal, pero sabemos como é a situación económica e tamén hai que telo en conta, non? Claro, o sea, entendo que podemos ter en conta, podemos ser realistas, pero facerlo cos nosos gustos, non co que creemos que vai pasar. Bueno, pois entón, sendo realistas, manter salvo oferta, o que a mí me gustaría sería 2 porteiros e, polo tanto, rescisión. Pois ala. Rescisión que te criou. Rescisión porque non creo que de venta, vender, rescisión. Manter para forrar a pasta para outras compras e salarios. A ver, sí, pero amigo, estamos en Europa. Claro, a ver, pero quero dicir, eu se vendo a Iván Villar o que busco un porteiro do salario similar que veña de fora de algunha outra liga ou de tal, xoven, e para meter con ese salario, o sea, con o mesmo salario de Iván Villar, pois traer outra aposta e facerei por aí unha aposta para futuro, é dicir, simplemente renovar e buscar un porteiro que non ten por que ser titularísimo, pero ni moito menos, porque temos aí ahora mismo, ou se fichou a Radu para iso, pero alguén que empece a pillar tablas e cousas por si no futuro se vende Radu, se calquer cousa que poida quedar de porteiro titular. Ou que lle quito o posto a Radu. Eu para a portería, xa dicen, Orcas o teño ben marcado como segundo porteiro, e se non iba a Alemania, porque están saindo cada porteirazo de Alemania, o sea, o que falla 20 anos era os argentinos e tal,
En Alemania hai un mercado de porteiros que encima para o xogo de Celta case todos venen Bueno, eso será unha promesa será para os 22 anos. vídeos, será para os A vídeos ver, de fichaxes. ou Amigos, son as simplemente 11:30. Están Jed- dous Jed- fichajes, Jedlika, dous muñecos solo. o do Vitoria Pilsen que está libre, xa xogou Europa League, xa todo e tal, pues tes cousas donde elixir. Di por aquí Madialevo que ahora ven banquillo e que aquí sí que hai que facer enquisa. Jo, jo, jo. Eu pregunto vos a vos, Javier Banquillo. Veña, Javier a ver, Manquillo, no invito, intocable. Acabouse. no invito nin á comida de, sabes, dos siareiros de Celta, nin. Intocable no aeroporto. Intocable. Intocable o billete. Intocable o ave. Tes razón, tes razón. Bueno, penso que é evidente que un xogador que non vai xogar, entón, pois... Pero xa está, ni o comentamos. Xa está, non hai moito máis. Non é que non haxe de comentalo, pero penso que está claro que é un xogador que está fora do equipo, non? Sería un xogador do que hai que desfacerse. Oye, Alex, eu non sei que tes por aí, como se tuveras un coche constantemente pasando pola túa ventana, que se te está escoitando un sonido un pouco extraño. Non mires para a ventana, non sei de onde ven, é como se alguén estuvera soplando. Non o escoitades vos? O vento igual, que teño a venta aberta. Un polo aire, vin polo vento. Bueno, sí, sería eu, que nos digan no chat si molesta algo. Bueno, Mijailo Ristis, xa digo, máis picadiño que hasta ahora, por favor. Opinións concisas. Sí, máis rápido. Ristis, eu... Rescisión, vender. Non pode ser ter un tío que xogue X partidos no ano porque está sempre lesionado, así de claro. 3 Sinto competicións, moito por el. 3 competicións. Sí, da igual, eu rescindir, vender, se non se aposta por Manu Sánchez, apóstase por Tincho, ou se non por quen sexa, pero é que, quero dicir, o rendemento cando xoga, sí, pero cantos partidos xoga? Moi poucos, o sea, non, rescindir. O de 3 competicións significa que este ano vai faltar aínda máis partidos que o ano pasado. Correcto. Eu digo venta. Venta. Eu tamén, venta. Pero se non paga o Partizano ou o Estrella Roja por Ristich, non sei... Pois xa pagará. Pero unha venta pequeniña, home. Xa pagará. Di por aquí Madialevo, seguro médico ou rescisión. Bueno, teríamos que abrir un seguro médico. un novo bracket para o señor... Vai duro, xe, vai duro. Jailson Márquez, amigos. Continuamos. Que facemos con Jailson? Rescisión. Xa acaba o contrato, non creo, sempre. Rescisión, sí. O mesmo, sí. Sí, porque, quero dicir, Sí. hai xogadores incluso no Celta B que podrían ocupar o seu rol e todo, e rescisión. O sea, non vexo que teña un nivel tampouco como para que se quede. Rescisão, acho que sí. Rescisão. Tens razón. Oye, de momento ainda non chegamos nin a cesións, Que barbaridade, que cera estamos metendo. Ollo. Amigos. Xa chegaremos. Carl Starfelt. Eu diría que venta, a pesar de que fixo unha boa tempada e todo, pero eu creo que é desos xogadores que se o Celta ten que sacar algo para invertir no outro lado, penso que Starfelt ahora mismo ten un cartel bo, que hai equipos da Premier interesados, etcétera. Eu digo venta. Mantén oferta. Eu diría man. É decir, se pon 10 millóns, gran oferta. Pero eu, por moito que a novia vaya a ser para allá, por 5 millóns non me compensa tocar un posto no que funciona moi ben. Efectivamente. Así que iso venta, manter salvo gran oferta, o sea, non a cualquier precio. Bueno, Para sí, mí entonces coincido con Alex. Manter salvo boa gran oferta, sí. Sí, porque a verdade é que sí que está a un nivel bo e... Prefiera Joel, din por aquí. Gonzo di la venta. Manuel Ramos venta. A xente vai pola venta, Aí non fixo... Creo que xa cambiou de moza. Aí non fixo manter salvo gran oferta. Si, eu tamén lin que xa non estaba ca moza, Pero bueno, eu creo que é a súa categoría. Si chega unha boa oferta, claro que non sería gran oferta. Eu creo que sería unha oferta xeitosa. É o momento de vendelo.
Porque igual volveche sair ben, pero igual non che sai ben. Toda esa xente que di venta, que eu o comparto, para min non sería ningún drama, pero se mañá sae unha nova de que vendemos a Starfield ao Nottingham Forest por 5 millóns, esa xente estaría contenta. É dicir, o de venta, catalogo así a Carles Pérez, a tal, que o que te den venda ou está. Pero Starfield, o sea, para min un posto por 5 millóns que non soluciona nada, é un posto que funciona, encima que está moi ben coberto, aí o que din ten razón, o sea, yo el lago, eu o ano Sí. que ven non diría eu que Starfield vai ser indiscutible, porque Joel vai ter un ano máis experiencia e tal, pero é un posto para 3 competicións, tes que Aí está. ter No, no. dos centrales. No, Non vale solvente. entonces, eu creo Eu- que iso, o sea, manter salvo gran Seguro, oferta, seguro, que seguro. pode ser que chegue a gran oferta e tal, e todos contentos, ben, pero por 5 millóns Pero Starfield se queda. habría que traer E se outro vota central. non a novia, pois Sí, que sí. co traballo que ten, pille avións a Londres cada 15 días, non sei. eu manter, pero sen dúbida non mal vender. Penso que esa Sí, sí, sí. é a cuestión con Starfield. Correcto. A xente vexo que vai por aí tamén. Vente rechazable. Si él no está, tienen que jugar Joel o Charlie, que aún les queda rodaje. Carles es el único jugador que no tiene reemplazo fijo. Mínimo 10 kilos. Fixo rescisión de moza. Bueno, penso que está ben aí nese sitio. Marcos Alonso. Eu abriría a categoría, Non hai debate, non? Intocable. Intocable, tira- intocable. Intocable. Que logo empiezan as finais da NBA e todavía estamos por los Vamos, centrais. intocable. Intocable, categoría. intocable. Carlos Domínguez. Teño moitas dúbidas. Manter salvo gran oferta, que oferta non vai ver, así que sería intocable, por así decirlo, porque gran oferta por Carlos Domínguez non vai ver, pero unha cesión, pero es que claro, No. cesión significa traer outro para ese posto de central esquerdo. Entón eu creo que manter. Sí, para mí manter. Un xogador que é imprescindible totalmente para o equipo, pero dúbido moito que co salario que ten e o rendimento que dá encima da casa, que iso fai máis vestuario así, encontrar un sustituto Pa así, que? o sea, suplente de Marcos Alonso de garantías, sueldo baixo, non vai que isarse por xogar pouco, intocable. A ver, eu podería polo en rescisión polo feito de que intentou joderme un taxi. Que eso é algo Claro, pero aí que entramos eso é algo xa en que cuestións as persoais, Pablo. Claro. Home, pero que ás 6 da mañá, non sei, non, un pouco máis tarde, é algo que, Pero home, que facías ti a 6 da mañá por aí? pois foi o día da Da clasificación, celebración. efectivamente. Ah, bueno, claro. Foi esa Entón, noite. sí. Foi esa noite. Claro, había unha cola interminable e Carlos Domínguez pensou que era o máis listo. Que pasa? Eu tuve que aplicar un marcaje como non lle fixo a ningún dianteiro en toda a tempada da Liga Española para poder conseguir ese Eu daríalle unha, non sei, un consello a Carlos Domínguez que vexa a canle do señor Pablo para saber contra quen está a xogar os cuartos. Efectivamente, aí estamos. E que teña máis cuidado para a próxima. Manter salvo gran oferta. Agora vos digo, 5 kilos por Carlos Domínguez, ven o Osasuna. Venta. Eu venta. Eu tamén. Eu veñeme, así o digo. Sinto, quero dicir, pero ás veces para fichar e para, sobre todo agora neste momento que están as cousas económicamente que hai que axustar as cousas e hai que sacar a Unai, hai que sacar a Carles, tal, os cartos ahora mismo, tal, a min veñeme con 5 kilos por Carlos e non o penso. Ben, Sinto. todo de acordo. Pero bueno, Sí, sí. manter, salvo gran oferta, creo que sería Sí. o máis lógico. Unha con Carlos. gran oferta serían 5 kilos. E agora máis que sei que o día da clasificación europea están o señor Carlos e o señor Pablo pidiendo un taxi para ir a casa a 6 da mañá.
Eu, na miña xuventude, ás 6 da mañá, o domingo ou os xoves, xa nin venres ni sábado, o domingo ou xoves máis random que pode haber que te mores do asco, e ás 6 da mañá todavía estaba dando por cu por aí. Así que na clasificación do Non eran Celta, as 6, ás 6 da direi, mañá. direi que non Bueno, eran as 6 que era de día. eu camiñaba a casa. Eu non... Pablo fora Bueno, tamén. no O nos sea, digamos que queda moita Claro. Eso dará para outro Eu podcast. camiñaba a casa, non pillaba un taxi, pero bueno, esa é outra cosa. Bueno, claro, é que eu collín un taxi para coller unha hora de coche hasta Ourense. Claro, eso é unha cousa que bueno, debatiremos outro día. Javi Rodríguez. intocable. Manter, sen dúbida. Tamén eu non estou del todo de acordo con eso de hai que buscar un término mellor, porque claro, mañá ven 60 millones, que sei que é máis da cláusula, Claro, pero... o sea, gran oferta, que vemos por gran, porque por gran oferta están todos en venta, A ver. Eu digo che, Alex, Marcos Alonso, veñen de Arabia con 50 kilos, home, pois igual tampouco é intocable. Home, a ver. Intocable non hai ningún, entonces. Pero aí estás nun caso moi específico. A ver, Claro. cantos de Arabia van vir aí a pagar Por eso millonadas digo, por tal ou por eso cual digo jugador, ¿no? que Entón- si van vir pagar 60 kilos por Javi, home, pues sí, pues claro, pues si pagan 1000 por Iago para facer un equipo con Iago Aspas e Lamine Yamal e pagan 1000 a cada equipo, pues sí, pues igual Iago haberá que facerlle a estatua e dicirlle gracias por todo, non sei. Pero a ver, eu manter salvo gran oferta entendo como facer esforzos por retelos, pero con certa cabeza. Hai outros xogadores sobre os que me gustaría construir a próxima tempada sí ou sí, como é o caso de Javi Rodríguez, que para min é intocable. Sí, Intocable. é que ademais é un xogador en progresión, non Claro, é este o intre de vendelo. Intocable. Correcto. No chat, Creo que Para vai, min no manter. chat Claro. medalla Eu creo que Castelao incluso poñen no chat. creo que vai dar moito máis nivel incluso, creo que E diñeiro. que estando así, claro, vai a costar moito máis, entonces ahora vendelo sería un erro, o sea, aínda que che veña un ofertón e dices tú 20 millóns, eu non o vendo xa así por 20, No. xa cho digo. pero ni de coña. No. Creo que é un xogador que pode dar que pode valer moita máis. pasta. Sí. Óscar Mingueza. Claro, sí. Vender. Pregúntalle a Pues sí, Pablo pregúntalle a La Fuente. Óscar Mínguez, que boa Un dos nomes da noite, seguramente. Pois eu vou decir, pero porque é o ano de Europa, eu creo que poden vir creo que o Celta pode renovalo, creo que poden vir con mellor oferta. Creo que o escaparate de Europa é importante. Eu digo manter salvo gran oferta. Porque creo que se pode sacar máis pasta o ano que ven. Sí. Eu digo o mesmo que dis ti, pero dame a sensación de que él quere marchar. Entón, dame a sensación de que vai ser unha das ventas. Non sei. Dame a sensación, non sei, non teño liña directa, pero si me dá esa sensación dun tipo que, bueno, pues ten ganas de xogar noutras ligas, probablemente. Se ven un equipo inglés, eu penso que Mingueza sae. Mingueza leva 5 ou 6 convocatorias seguidas da selección española, baixando o nivel co Celta. Eu vexo casi imposible que o ano que venden máis cartos por Mingueza. Para mí no momento de vendelo é esa hora. Explícome, Mingueza, para que, aparte de que a cláusula son 20 kilos, é dicir, para sacar máis cartos tes que renovalo e Mingueza non vai renovar máis anos sen subir o salario. No caso de que fagas eso, o sea, tes un soldo máis alto e para que paguen máis de 20 kilos que o Barcelona seguiría tendo a mitade da, porque é por traspaso, o sea, igual que o vendas agora que dentro de 5 anos ten que facer unha tempada brutal, e a min a tempada de Xaneiro de Mingueza deixoume moi frío, claro, moi frío. É que Alex, a convocatoria de España xa sabemos como vai o mercado, agora é eso, é internacional, e iso dá cartos no momento que deixe de serlo. Carvajal recuperase xa, creo que é un fiso. Pedro Porro ten toda a pinta de que vai diante del,
a cotización de Mingueza baixa. Para min é o momento perfecto. Sei que dá moito xogo ao Celta ofensivamente, é clave no sistema, pero eu creo que Claudio é bastante inteligente para facer xogar ben ao Celta sen Mingueza. Entón, para mí, postos a que o ideal é manter a todos os vos xogadores e que veñan máis vos, pero sendo realistas, se hai que facer unha venta para reforzar a dianteira, que a dianteira está moi cosa, para mí os nomes son Mingueza e outro que non vou hacer spoiler, pero para mí Mingueza é venta. Con todo o dolor de mi corazón. Pois mira, eu direi que cando fixemos isto hai uns cuantos meses puxen a Mingueza en venta, pero clasificándonos a Europa penso que é unha posibilidade de que Mingueza valga incluso máis, porque é un xogador que entra polo ollo, un xogador diferente en moitos aspectos. Eu poría manter salvo gran oferta porque é un xogador que te pode dar ese plus para que un equipo compita en certo día de correcto. Un día importante, chegan uns octavos de final de Europa League. Bueno, eu quero ter a Mingueza. E hai que pensar que a cláusula creo que son 20 kilos, non? Con 10 millóns, é unha barbaridade. Con 10 millóns eu penso que se pagan a cláusula, pois xa está. O sea, quero dicir que xa non temos opción a nada. Entón, manter salvo gran oferta, eu digo, e tamén nese aspecto. Porque, ao fin e ao cabo, pues, o que che van a dar máis ou menos vai ser iso, ou pode pagar. Se pagan a cláusula, pois andando, non hai máis. É que a min Mingueza penso que ten en contra o feito de que é un xogador bastante irregular. Cando está ben, pois pode ser un xogador bastante diferencial, non? Pero é que a súa irregularidade fai que a min sexa un xogador que en moitos casos me deixa frío. De feito, eu non entendo como é posible que vaya tanto a selección española. Pero bueno, esa é unha cuestión que probablemente ten que ver tamén co contexto, coa conxuntura da selección nestes intres, non? Co feito de que hai xogadores que están lesionados, que voltarán, etcétera, etcétera. Xogadores, algúns deles que a mí me caen personalmente moi mal. Pero Pedro Porro. Estou a falar. Pero non Pedro Porro. Pero Mingueza é un xogador que penso que sería interesante que ficase un ano máis, pero é deses xogadores que se chega unha oferta positiva pro Celta, pois non é que non o vai a botar de menos, pero non chorarei pola A ver, eu creo que Mingueza está para estafar. O sea, Mingueza hoxe pagaría máis do que vale por él. Quero dicir, o tema é que se che dan 20 kilos quedaste con 10 e tampouco faz grandes milagros con 10 kilos, O sea, bueno, home, se metes 10 kilos nun lateral será... A ver, nun lateral sí, pero non vas a meter 10 kilos nun lateral, pero necesítalos para outras cousas. O que quero dicir é que en plan, claro, que 20 kilos serían máis interesantes se fose o 100% noso, pero é o que hai, o sea, en plan, xa bastante vamos a sacar que non lo deixaron por un kilo no seu día. Compradesme o manter salvo gran oferta. Sí. Eu sí. Veña, vamos aí. Somos 3 contra 1 sentimolales. Pero eu engado que penso que vai sair. Eu tamén, pero é que eu entendo que di Alex. Eu entendo que di Alex, que ahora é un momento moi bo e tal, e creo que iso... Que pasa? Que creo que non sei se chegarán a pagar os 20 kilos. Xa. Para min non, pero bueno, iso... Alex, non se te escoita. Alex. Está silenciado, Alex. Non se te escoita. Vale. Ahora. Eu creo que 20 kilos por Mingueza sí que os pagan. A cousa é que o problema que temos agora de que a mitade vai ir para o Barça o temos o ano que ven, dentro de 2, dentro de 3. A única salida de Mingueza para sacar máis cartos por Mingueza é renovalo, subirlo e que dentro de 1 ou 2 anos paguen 30 kilos e aínda así levaste 15. Entón, eu creo que, como é unha operación boísima porque saiu gratis, simplemente o Barcelona quere sacar rédito polo seu rendimento, xogador gratis que deu un rendimento brutal e que encima deixa cartos. Pero se a idea con Mingueza é sacar máis cartos dos que sacamos este ano, o veo imposible. Porque para iso ten que pagar 30 ou 40 por Mingueza. Deixemos a Mingueza de lado, por favor. Xa está a cousa clara. Sergio Carreira, siguiente nome. Este vídeo va a acabar al final del mercado, di Mr. Gonzo. Claro, é que eu quedaríame con él, obviamente, renovaría e é o que queremos todos.
o de renovalo é primordial. Home, Para entre que outra o cousa, porque non ten próximo- contrato. Por iso, renovalo é primordial para que non veña o Sevilla de turno e leve 5 millóns como con Alfon. A partir de aí, o renovaría sí ou sí. A partir de aí, para min, manter salvo gran oferta. É decir, Claro. se Mingueza quedase, son Mingueza, son Javi Rueda, son Carreira e Hugo Álvarez, e aí sobra xente. E Hugo Álvarez é intocable e me da igual o spoiler. Entón, Bueno, pero igual Álvarez iría para a esquerda. que pode ser entendo. poder ou non sei, pero se ven con cartos por Carreira, con todo o dor de mi corazón, pero eu creo que o potencial de Javi Rueda está por encima do Carreira, e Carreira pareceme un xogador validísimo para o Celta e non molesta para nada en plantilla. O que pasa é que ter 4 carrileiros dereitos, Eu non me atrevo tanto con decir de Rueda. con Javi Rueda e Carreira estou moi tranquilo aí. E Hugo Álvarez cando toque xogar pola dereita. O sea, se marcha Mingueza, Carreira, intocable. O manter salvo gran oferta. Manter se non salvo marcha gran Mingueza, Sí, eu digo Sí. manter salvo gran oferta. Eu gusta mesmo. digo o mesmo, e ademais penso que claro, non podo opinar sobre esos xogadores que veñen por detrás porque non teño a oportunidade aquí de velo Fortuna, ¿no? Pero o que sí podo dicir é que se quere facer un proxecto que inclúa canteira non podemos estar a falar de vender. Haberá que manter algúns dos xogadores e penso que Carreira pode ser un deles. Dice Manuel Ramos. Salvo que non se poda dicir que non, claro. Dice Manuel Ramos, se non veis a Hugo Álvarez para o sitio Alfon, inda que temos que seguir con isto, digo, sí, rotundamente sí, o vexo. Falaremos. Tranquilidade. Francisco José Eu Beltrán. tamén o vexo, pero bueno, xa falaremos. Con calma. Fran Beltrán. venta. Pois eu tamén digo venta. Eu penso que é un momento. Penso que é que doime moito, porque creo que sí que é un xogador que debería seguir, que tal, pero acabando o contrato, cobra bastante, o nivel é bo, pero penso que debería de ser mellor tanto para o que cobra como para o rendemento e tal, e non sei. Quer dicir, eu igual este si me animaría a vendelo. Eu non o vendería. Para mí é venta clara deportivamente se xogamos, se eu fose o adestrador do Celta ou o director deportivo tal, dende o prisma do afeccionado non, porque para min despois de Iago Aspas o xogador da plantilla que máis se merece xogar Europa co Celta é Fran Beltrán, porque foi o xogador que máis merda comeu e sempre partiuse o peito polo equipo. O que pasa é que é unha posición poblada. Eu creo que o mellor de Fran Beltrán xa se veu. É un xogador con certo cartel, é dicir, se me ven con unha oferta de 4 millóns non o vendo. O sea, oferta razonable, pero eu creo que é un xogador que aínda é xoven, ten moita experiencia en primeira e pódese sacar cartos. Para min é venta, porque tamén non casa co estilo do Celta. É dicir, co desplegue que ten e todo iso, rinde moi ben, pero os dos mediocentros que imagino ideais para o sistema de Claudio Xiraldez e o estilo de xogo, Fran Beltrán non casa aí. Pois para non casar, creo que foi o centrocampista con máis minutos en toda a tempada. Xa, Eu non o vendería. pero Pablo, ti empatas ou desempatas isto? O sea, ou empatas ou sentencias? Como está a cousa? Eu Eu e non Alex vendo. decimos venta e Antón di manter. Non. Eu digo que non porque ademais podo dicir, estou case seguro, dende o meu punto de vista, claro, podo estar trabucado, pero penso que é un deses xogadores que se non o temos, imos botalo de menos. Entón, eu non o vendería. Home, a ver, unha magnífica oferta, pois sí, pero tentaría que xogase Europa co Celta, non só porque o mereza, senón porque penso que está nun intre no que pode seguir aportando. Para min, Fran Beltrán é o mellor centrocampista que ten o Celta nestes intres.
Pero bueno, xa sei que hai quen está de acordo con iso e outros que pensan que é unha opinión un pouco popular, pero é a miña. Entón eu non o vendería. Vamos a ler a xente que temos aquí polo chat. Entre YouTube e Twitch están casi 80 persoas ás 12 Bueno, da pero noite do tú que mércores. dis? Tú que dis? A xente El En quere primeiro lugar, primeiro Pablo é un queda ben, Pablo é un Sí. puto queda ben. Quere sondear. Eu queda estou, ben. Eu sei que eu lle estou gusta o dando Trump, pero quere sondear primeiro. estou dándolle voz a nosa xente. Móllate. Primeiro móllate, despois dalle voz a quen queiras. A miña opinión é venta clarísima. Clarísima, Bueno, clarísima. Que pasa? pues entón veña, gaña. pono aí Aquí e recibe os paus de Twitter con dignidade. Aquí Manuel Ramos dice: lo siento, pero ventas de los que más cobra y eso también lo valoran mucho ahora. Pero do resto a xente, Beltrán mantenerse al volver a oferta, 25 anos, un xogador feito con moitísima experiencia, atopas poucos e polo que che darían non compensa. Beltrán mantener, Beltrán non se toca, Beltrán sempre en el Celta, mantenerse al volver a oferta, mantener a Beltrán non romper a medular, é o único que corre e defende. Non sei. Beltrán é o xogador máis regular do medio campo, aporta competitividade, Fran sempre no Celta. Seguimos sendo 3 contra 2. Nosos 3 contra Antón e o chat. No, está claro que O chat está claro é un que gañades ente. vos. Pues é o que hai, o sea, para isto están estas cousas. Ainda que Pero señan así eu- dolorosas e impopulares ou que seña, pois, oye. Sentindo Claro. moito. Eu acepto eu acepto a opinión da maioría, pero a miña segue sendo esa. Damián Rodríguez. Intocable. Intocable para min tamén. Pois- Aquí non estou con Antón e eu non respeto outras opinións. Bueno, eso bueno, eu penso que hai que mantelo pola mesma razón que expliquei con Carreira antes. Hai que manter a xogadores que realmente teñen que facerse no Celta e que poden aportar en unha tempada como esta na que haberá tantos partidos e varias competicións. O Celta penso que non pode prescindir dun xogador como ese. Damián manter salvo gran oferta, di por aquí celtista. E digo eu, celtista. Tú con co que acabas de decir, podes considerarte realmente celtista. O sea, vindo ao cortello do Bellas cun emoji de 500 millóns. No. Por 500 millóns non o vendo. Non o vendo. Si vale hoxe 500 millóns o ano que ven vai Por valer. 500 millóns non o vendes. Non o vendo. Pero vamos a ver. Tú crees que a mí me ofrecen 500 millóns hoxe e lle vou facer a alguén un emoji personalizado na miña canle? Non o fago. E en cambio é algo que fago con Damián Rodríguez. Por lo tanto, intocable. Acabouse de Vamos, Damián, vamos, Damián. Deixástela votando e eu creo que teño que intervir. A ver, por 500 millóns non farías un emolla, pero eu teño entendido que en un podcast vendístete por 50 céntimos ou algo así. Cambiaste a opinión por Beltrán. Pero ¿cómo? Eso Oye, cuidado, pero, Claro, pero 50 Oye, céntimos, Pero 500 millóns, aí hai un 5, hai un 0. Claro, Non pero sei, penso que non escoitou ben a... pero tú que prefires, a cifra, Alex? 50 céntimos na man ou 500 millóns no aire? Claro, porque eso hasta que chegue o cheque. No. Tal e cual, non sei que. Pero Pablo, por 50 céntimos ou centavos aquí eu non tomo ningún café no Starbucks. Bueno, pero O sea, no... pero non é igual Damián que Beltrán. Claro. Non Foi con Beltrán. é o mesmo Beltrán que Damián. Celtista, Hombre, Pablo. non, Hacer 50. Riman, pero non é o mesmo, non, claro. Bueno, escoitade, xa teremos tempo Pobre- cando A acabe. todo isto, pobre Antón que ten que andar tomando café do Starbucks. Fai un café aí de pota, home. Fai café de pota e invita os veciños. eu fago para que aprendan. eu fago o meu propio café na casa, claro. Pero se tes que quero facer sair- Tens que facer de pota pos veciños, para que empecen aí a tal, empezar a compartir e aprenderlles como se matan os cochos, Antes- o Hai balcón, todas as uns cousas. veciños que viñeron a casa e fixenlles un café deses de pota italiana, ¿no?
os típicos que tiña a miña avoa e dixeron, este café sí que é bo. E dixen, evidentemente, é que non se pode Isto é comparar café. un café de pota cun café do Starbucks. Pero claro, con 50 céntimos non marcas No, nada, pa moito Pablo. non dá, no. Pero con Pa moito 50 non dá. céntimos, moito. con 50 céntimos non invitas na túa casa un café, Antón. No. Eu invito na miña casa un café sen céntimos de ningún tipo. Pero Por lo tanto, con pero 50 claro. céntimos ainda máis. Pois Pero gardas no cacho, peto, porque un non muffin, claro. ponnos un muffin ou un cacho de bico ou algo que Ou un brownie ou Un algo así, muffin, claro. dice, madre mía. algo que se poña por ali, eu que Pero cara, non lle vou fal- pedir bica de Pablo, tribes en Tennessee. Pero non fales de cociña, non fales de gastronomía, que senón perdes seguidores. Certo. Que cando o fixeches a última vez non empezaron a baixar aí os que estaban. Entón, Ten mellor razón. falamos de fútbol. Tes razón. Hugo Sotelo. Cesión. Estoy con Mario. Hostia. Eu penso que cesión tamén. Hostia. Sí. Penso que sí. Penso que nesta tempada, ao menos, dos xogadores canteiráns foi dos que menos me convenceron. Entón, unha cesión para voltar despois podría ser unha boa opción, non? Sí, quizás un pouco celtista irregular, no pico. algo de que dé aí, en plan, de que pille minutos, de que pille tablas, de que pille... Sí. Cesión a un primeira, se pode ser, claro, obviamente. Pero vedes unha cesión estilo Miguel Rodríguez. O sea, cesión con cabeciña. Sí, claro. Obviamente, a un equipo que lle conveña, o sea, que seña de xogo de toque de balón, de tal. Pero digo, conveña aí. Claro. vos faríades unha cesión con Pero opción de Miguel compra Rodríguez, de 4 kilos No, ou outra No, cousa? con opción de compra no. No, porque ten o teito moi No. alto. É un xogador que se de repente explota, o sea, Hugo Sotelo estamos falando de que pode valer, é desos xogadores que pode valer 40 kilos, o sea, non... claro, para mí non, porque é diferente. Penso que no caso de Miguel, o Celta non tiña tampouco moito interese en manter a Miguel, non? Entón, a cesión era un xeito de apurarlle un pouco a saída, por así dicilo, non? E funcionou, non? Porque despois chegou o Utrecht e as cousas funcionaron e quixo quedar ali, e o mesmo agora mesmo fala neerlandés, pero a cuestión é que é unha situación diferente. Penso que o Celta non quere desfacerse deste xogador. No caso de Miguel non o teño tan claro. Eu vos digo, Hugo Sotelo non pode explotar nun Celta que vai ter 3 competicións. Sí. Pero Eu por cousas que sei, por así decirlo. Atención. Que sei que contan que tal, No, pero así por riba, facendo helicóptero, non. Cousas que sei, non. Falemos claro, que pasa ver, aquí? según parece, el pideu salir. Non O sei. clima, Hugo Sotelo é moi difícil de levar. Vale? E Claudio ten máis carácter que do que a xente pensa. E en certos momentos, non digo non pasou nada grave ni nada, pero en certos momentos poden chegar a chocar. E Hugo Sotelo non ten a cabeza o sea, ten que madurar. Eu creo que sair fora Correcto. de Vigo nestes momentos é o que mellor convén a todas as partes. O primeiro a Hugo Sotelo. Hugo Sotelo, sinceramente, cesión con opción de compra de 15 millóns tampouco. Porque eu sei que pode chegar a valer máis de 15 millóns, eu prefiro arriesgarme. Pero cesión sí, o sea, no Celta o ano que ven eu creo que si queda no Celta vai ser máis do mismo que este ano. Pode acumular 3 ou 4 xornadas tal, pero non vai ter a regularidade que precisa. Entón, eu sí que vexo cesión en primeira que xogue ben ou cesión para min ligas que venlle del uso a neerlandesa, a belga, o sea, ligas así de que poda xogar ao que lle gusta o fútbol, que teña tempo para decidir e que teña minutos asegurados. Pois nada, Aparte, eu claudico, cesión que te criou. Sí. Aparte, eu creo que o faiga ben ou faiga mal e non acabe de chegar a 3 minutos porque mellor tal, quer dicir, se o fai ben, mellor, porque obviamente se vai a curtir e pillar minutos, e se o fai mal, pois vais a dar conta de que fora do Celta fai frío, e que se non se pon as pilas, un xogador dese talento
pois pode quedar atrás como quedar moitos outros talentos na historia do Celta. Sote no valora lo que tiene, que salga y ve la realidad. Quieres Italia, corre, ve y prende la lección por ti Correcto. mismo. Di por aquí en Correcto. absoluto. Pois é un Moi de pouco acordo con absoluto. Moi de acordo. Tamén de acordo, sí. Tamén de acordo. Ben, pois nada, cesión que te quería. Bueno, chegamos ao Ecuador. Atención, 12:07 da noite. Aproveitamos para, por favor, recordarlle a xente que se está vendo isto. Podías poñer a canción, El Ecuador. Bueno, a xente que está vendo isto, se non está suscrita, home, que se suscriba, que lle dé like ao directo. A ver, a realidade No de mellor Antón, momento, verán. a realidade de Antón é que vai ser un verano interesante. E aquí estaremos nos para dar por saco todo bravo. Que si chegan fichaxes, que a actualidade, que a ver quen ven, quen non ven. Vídeos como de analizamos- Radu. Aí está, é que vamos ter de todo, vamos ter de todo. Cualquier día, que fai moito calor, non pasa nada. Piscina da sobra e pódese falar perfectamente desde a piscina. É que aquí que a xente teña claro que se Aquí tamén suscribe. podes facer un especial en directo en a praia, ¿no? Efectivamente. Desde Claro, Ourense non vai sí, ser o sí. caso, podemos ir ás termas. No, pero vai non estar de gente. Ourense, pero... Claro, aí está. Pero bueno, todo se andará, todo se andará. Daniel Van Rodríguez, atención. Claudio ya le dijo que contaba con Sotelo para la próxima temporada. Apertas. No sé si será o mismo Daniel Vans que o Daniel Vans de Twitter, pero apertas para Daniel Vans tamén, que nos manda apertas a Sí. esta hora da noite. Un tuitero que moi interesante as cousas que pon. Moi interesante. E ademais, É coñecedor da tuiteiro canteira do pon- Celta, claro. É que se non me equivoco, Sí, creo sí, que foi xunto con Berto un dos dous precursores da conta de Canteira Celeste que despois incorporou. o Correcto. club. Correcto. E ademais, quero dicir que un deses tuiteiros cos que se pode falar. En Twitter, Exacto. Claro, que é un facer rara avis, intercambio ten razón. de opinións, análisis, etcétera, e iso está moi ben porque iso non Un ajuda tanto para como- Daniel Vans. Agora, saludo para agora Unha- que se o unha mesmo. aperta, Que se o mesmo, claro, se é outro Daniel Vans. Se non o é, que yo diga. Se non é... No, se non é, pois un saludo tamén para él, que Efectivamente. carallo. Aquí saludas a todo o Efectivamente, mundo, só hai que levarse faltaba, ben con non todo o cobramos. mundo, home. Tamén recordamos, agora que estamos no Ecuador, non só que a xente dé like e se suscriba, sino que cando acabemos a lista faremos un repaso rápido a ver se subimos ou baixamos algún e, por suposto, poden volver a comprar a nosa opinión e decidir subir ou baixar algún a cambio de unha suscripción. Polo tanto, Ilais Moriba, que tamén pedirá unhas cuantas suscripcións para renovar co Celta, non sei que podemos facer aquí, porque é un caso particular, porque, entre outras cousas, non é xogador do Celta. Claro. Bueno, Renovar e manter salvo gran oferta. Bueno, renovar, mercar e manter salvo gran oferta. Eu diría o mesmo, pero cuidado. Mantendo a Beltrán. pero, Quero dicir, Moriba é mellor cando xoga con Beltrán. pois Eu Antón, deixo se aí- queres manter a Beltrán, cando acabe cando acabemos toda a lista, entras en YouTube, donas $5 e entonces xa podemos empezar a falar de onde podemos Pois a min a dupla que máis gustou este ano foi a de Damián e Likes, pero bueno, xa A min tamén. opinións persoais, Ok, persoais. ok. Opinións Tamén, persoais. tamén é unha boa dupla, pero a mí- Súmome o de manter salvo gran oferta, pero sin bloquear. Creo que o Celta en temas salarios ten que manterse, empezar a ser exixente e ir baixando, negociando e iso para ter uns salarios acordes o que o club necesita para poder despois ter incorporacións top. E creo que Ilaix pois se está a facer un bo traballo, que non se está comprando e dándolle o salario a lo loco, porque mira o que pasou con Carles, por exemplo, e creo que bueno, nesa línea de, oye, se o salario é asequible, se se pode mercar e todo iso, pues sí, adiante con Ilaix, obviamente, sí. manter salvo gran oferta. Por certo, sí que, Correcto, de acordo. sí que era Daniel Vanso tuiteiro. Manter salvo gran oferta. Vamos aí. Alfon. Un A apunte ver. tamén, Antón, non estás preparado para o que vas ver o ano que ven coa medular Damián Ilais, non digo máis. Recordemos o medio campo que mellor funcionaba no Celta Firmo, antes da trásica firmo. do trásico suceso con Damián. Sí. Son moito ollo a parella Damián Ilais. Que a min tamén me gusta a parella Damián e Likes, pero Pero máis a mí me Beltrán. gusta máis Beltrán.
Bueno, está correcto, está máis que correcto, moi respetable. A min tamén me parece que é unha boa parella, sí, señor. Bueno, pero tú mira que se o digo eu, este non sou normal, este non sei que, A este ver, non sei pero cuánto. has facer algo en plan, dicha opinión e vamos ao seguinte ou que? Despois No, dices no, que perdemos tempo. xa está colocado A ver, en home, manter salvo gran oferta, así que pois ya está, hombre, pois ya estamos está. en Alfon xa, pero Deixa de chorar, hombre, e sin vergüenza. despois Antón di que quere quedar con bueno, respetable, é respetable. Ah, Que conto temos, home, dependendo Home, de a ver, onde. eu estou de acordo co que dicía antes Alex, que non todas as opinións son respetables, Ajá. pero depende un pouco tamén do contido ideolóxico de algunhas das opinións, en este caso estamos a falar no, de fútbol. non Entón, nos matamos eu en dentro do política fútbol que sí que me parece que as opinións son en xeral respectables se argumentan mínimamente, non? Outra cousa é que en política xa hai opinións que a min non me parecen respetables, pero esa é outra cuestión. Hai algunha opinión, Antón, que se dera esta noite que non sexa respetable? Polo de agora non, pero o programa aínda non rematou. Aí está, cuidado, ten razón. Se eu digo que Carlos Pérez é mellor que Lamine Yamal, igual moi respetable non é, así Home, que hai claro. deportes está de gustos tamén No, hai pero opinións eu dixen Alex argumentando. Iso non é argumentable de ningún xeito. Bueno, cousas veredas. Claro, A ver, Seguimos. Ollo que aparece Bixu tamén por aquí polo chat, Dios mío, pero aquí aparece que grande apareceu Bixu. desde Mr. Asubío un mércores aquí a noite. Un grande Bixu. O mércores aparece toda a xente de ben, Deberíamos de invitar algún día a Bixu, que Deberíamos, ten sí, sempre sí. moi boas opinións e fala moi ben. Acórdame do podcast celeste, que algunha vez está. Sí, sí. Bixu é un crack. E algunha vez conseguiume un abono para a miña moza Bixu. Grande Bixu, grande Bixu. Carallo, mira, porque por el interés te quero Andrés. Bueno, será por será por eso. Visto leva unha semana para darme os precios dunhas camisetas que ten e todavía non dá os prezos. E mira que estou interesado e pode sacar cartas e non dá prezos. Hai que cousas persoais por aí, venga. Alfon González. Alfon. Ui. Porque xa non é renovar, é mercar. Bueno, Ahora ou xa- renovar. Manterse a lograr oferta. Neste caso, pois non sei, quero dicir, é que, claro, como non sei, ou polo menos non se coñece aí certa información, ou parece se hai que pagar os 5 kilos é unha nai de la China, o sea, rescisión. é o que hai. Rescisión. No, a realidade é rescisión, ¿no? Non hai máis. Un caso extraño Un xogador para por neste que chegamos tarde mal e arrastre, pois é o que hai. Pois moi ben. Iker Losada, non ten máis ciencia de Alfon. Iker Losada é que, sinceramente, a pesar de que me gusta, de que me parece que é un xogador válido e todo isto, pues, se se pide sería pedir outra cesión, entón non lle vexo moito sentido deixar ir, o sea, rescisión, entre comillas, bueno, que eu non apostaría porque siga, vamos. Tampouco o rendemento foi moi alá. E creo que hai xogadores no B, como Óscar Marcos, por exemplo, que pode perfectamente coller ese rol, ou hai xogadores como Hugo Álvarez que para min podrían xogar na banda esquerda arriba. Creo que hai moitas opcións sin acudir a ter que meter outra ficha como a de Iker. Sinto. Dalle sono falar de Iker Losada, Alex. Non. Teñole moito cariño, é moi bo xogador. Eu creo que aínda pode triunfar no Celta, pero o ano que ven precisamente non é o ano. Eu creo que ten que escoller un equipo no que tenga continuidade, como a tivo en Ferrol, e xa se verá, pero eu arriba os dous que veñan ten que ser moi diferenciais para min. Eu esperaba tamén un pouquiño máis de Iker, creo recordar que o propio Claudio decía que non fora de todo xusto cos minutos e con todo o que, digamos, podía haberlle dado a Iker Losada. Algúns minutos que entrou tamén tarde mal e arrastro, en momentos no que lle pedía unha cousa moi concreta que non era o que mellor se lle dá a él. Bueno, certas cousas, pero penso que igual sí que ainda hai que foguearse un pouco máis antes de volver ao Celta.
era un dos xogadores que máis estaba tal, pero oye, ao final as circunstancias foron por outro lado. Agora, se o Betis quere Tamén facer un digo- pack con Borja, pois eu pa diante, a tope. Iso é o que iba a decir eu. Se o Betis non se sube moi barra e pode sacarlo máis ou menos polo que o mercou, creo que o Betis pois non pode pedir 5 millóns. Eu o mercaba sen dúbida e o cedía. Para min sería unha operación moi boa. Fichar a Iker 3 millóns, 3 como máximo, e logo cedelo para que vaya tendo minutos, moi boa operación tamén. Pero verlo no plantelo ano que ven, non. Eu tampouco vexo no plantel o ano que ven, a verdade. Xogou pouco e chegou moi avanzada a tempada. Aínda meteu 2 ou 3 goles, pero se tes que pagar 2 millóns, difícil. Borja Iker por 4 kilos, yo también esperaba más de Iker, necesita ir a un equipo en el que pueda jugar muchos minutos. Yo cedido lo traería de nuevo a Iker. Iker para min comprar a baixa, o que non fixemos co Racing, pero tamén ten razón Mario co que di, ten que vir en oportunidade de mercado. Sí, creo que está un pouco aí. Bueno, de momento creo que vai ser rescisión a falta de unha oportunidade que se te plante no mercado para incorporalo, que el faga tamén algo de forza para estar en Vigo en vez de en Sevilla. Borja Iglesias, non nos movemos do Betis. Para min manter salvo gran oferta, o sea, eu ficharía e tería un equipo sí ou sí. O sea, para min este ano foi fundamental para meternos en Europa. Sin aportar goles, probablemente foi o dianteiro que máis aportou cousas ao equipo. Así que eu, vamos, sí, e xa o que aporta a nivel persoal, pois xa é para poñerlle a guinda ao pastel. E por iso mesmo é intocable, porque ninguén vai vir con 10 millóns por Borja Iglesias, así que o de gran oferta non o vexo, intocable para min. Intocable, sí. Para min intocable. Para min totalmente intocable. E ademais penso que un xogador que está moi a gusto neste Celta, que aporta moitísimo, que non podemos xulgalo simplemente polos goles, porque aunque marcou goles, fixo moitas cousas ás veces máis importantes que marcar eses goles, e para min é un xogador fundamental neste Celta de Claudio Giraldez por moitísimas razóns. De feito, penso que se podría facer un programa especial sobre as aportacións de Borja a este Celta esta tempada. No Bar Celeste, nas votacións que houbo durante toda a tempada por parte da audiencia, quedou Borja segundo, só un punto por debaixo de Iago Aspas. Así que, bueno, penso que foi unha incorporación desas estelares, e iso sí que un galáctico celeste para min. E penso que hai que mantelo, que hai que fichalo, e hai que facer o esforzo, claro. Tampouco hai que pagar aí unha impresionante millonada que non teñamos, pero hai que facer o esforzo para que continue, porque ademais eu penso que el quere continuar. Mira, Antón, eu diría Chantón que incluso desde Iago Aspas creo que non houbo outro xogador que fixera tanto por xogar no Celta. Posiblemente desde que volvera Iago. Sí. Tamén quero decir que se seguimos con estos chistes de merda vamos mandar a alguén fora, o sea, vamos a expulsar. En absoluto, por favor. Sí, en absoluto. Ten en conta, dixo Juto, Borja top, e dixo absoluto, yo prefiero Tanga. O sea, ata logo. En absoluto, por favor, primeiro aviso, damos un ou dous, o terceiro vas fora. Un warning, ¿no? Un warning como no tenis. Un warning. Falando un pouco de Borja Iglesias, dos programas especiais que di Antón e dos chistes que di Mario, que pensades da cantidade innumerable de béticos que en Twitter din que Borja é 10 millóns ou 12 millóns ou iso que pensan que van sacar? Bueno, en fin, que de sueños vive el hombre. Atención que aparece o señor Bixu falando por privado, preguntando como pode dar diñeiro a Canle. Bueno, isto xa é... Ollo, cuidado.
Isto xa é o Claro, depende de canto clímax. diñeiro sexa, Como pero vou O clímax. sí. inventar as camisetas, Eu xa te envío o bicho. vexo aí algo de dolencias. Vexo aí algo de dolencias. A Monique che forte. Hola, buenas noches, Unai fuera. Ahora aí fuera. Ala, boa noite. Xa para abrir boca. Acabouse. Acabouse. Para abrir boca. Bueno, a lo menos dixo boas noites antes de dicir un aí Ten fuera, razón. porque Sí, podía sí, sí. dicir un aí fuera Sí, boas sí, sí. noites. Eso está. O Sería nin boa peor, noites. O nin boa noites. En fin. Chivato. Bueno, oye, de verdad, gracias, Bixu. É un puto crack, de verdad. É un Eu Bixu, crack. a verdad, saco sempre o sombreiro por todo, o Un sea, crack. Non foi falta, bicho, non foi falta. Seareiro, pero de verdade. Seareiros de verdade. Cervi, Xeareiro de verdade tamén. Pero Cervi, venta ou restricción, xa non o teño claro. Venta. Eu creo que aínda por Cervi podemos Sí. sacar cartos. Sí se pode vender. En Argentina ou a la vez. O caso é que queira salir el, que ese é o tema. intocable, di curiosidades. Para mí Intocable venta. por resto de equipo. A ver, A ver, se hai unha cousa aquí, por certo, que estamos sinceros, o sea, en plan, Ah, eu hai que especificar a moito, diferencia, hai que especificar a Eu sinto diferencia moito, entre as eu dúas entendo- cousas. Eu entendo que nese vestiario que Cervi é importante, que pon a música e todo iso, pero é que precisamente eu por esa música que tal rescindíalle, por moito que bailen ali, porque Claro, sí. Vamos a Polo seu, matizar. miña nai. polo seu gusto musical, que non claro. Restricción polo seu gusto musical. Vamos a matizar Totalmente, caralladas totalmente. aparte de a diferencia Aquí entre non vender, bancamos a Morocho, se banca aquí. entre sinto vender, moito, eu pero te polo queres menos, calar eu un polo pouco ca puta gorra esa, que estás aí que non te calas. Non ves que estou falando ca xente? Porra. Podes ter un pouco de respeto, Mario Seijas, por os demais, por favor. Teñote que silenciar e censurar. Diferencia entre venta e rescisión. Hostia. Home, pois a ver, venta e restricción. Pablo, censúrame, por favor, axudádeme. Es que, a ver, como iba dicindo por octava vez, a diferencia entre venta e rescisión é non que o queramos vender ou non, é que se non chega ningún diñeiro, pois igual quédome con Beltrán, claro. Con Ristich, home, se non chega ningún diñeiro, pois non me urxe tanto, aunque un pouco máis, bastante máis que Beltrán, rescindilo. Pero agora ben, eu con Cervi, se en vez de 1,5 millóns chegan 0, pois igual tamén me desfago del. Polo tanto, a miña Si opción que é pagas o salario e non saes gañando nada. bueno, a ver, pero No, claro. eu que sei, se chega é que non sei, non se pode vender a un club por 0 euros. Sí. Pois eso. Claro que se pode. Podes vender. Bueno, pero eso non Xa é estás vender, vendendo eso é tomar o pelo a xente. O millón que cobra o ano. Bueno, pois vale. Millón é pois algo, cobra, venta. non? Convencécheme. A ver, Venta. Cervi sí que creo ten mercado. É decir, non imos sacar 3 millóns por él, pero un equipo que veña con un 1,5 e tal, pode habelo perfectamente. Free Mario, En poñen por aquí. México, en Argentina o Alavés, o sea, pode haber. O sea, non en un caso Ristich. Eu con Ristich, salvo o Estrela Vermella e o Partizan, non sei quen vai dar cartos por Ristich, se leva 4 anos O en Alavés. continuidade, pero sí que por Cervi se pode sacar porque ten o seu cartel do seu día en Argentina, en Benfica, tal. Sí. Bueno, Sí. ainda que seña un millonciño por aí rascalo. Iso. E para min, por 0 euros e que non pagar nada do salario, tamén fora, Tamén. Sí, Sin sí. dúbida. Sin dúbida. Es que o salario, decía- non porque sea mal capaz ou mal xogador, pero o salario que ten o Celta pode facer maravillas con ese salario repartindo entre canteiráns que estén cobrando pouco. Decía por aquí Los Orate antes, o carallo que sigades vos a tempada que ven, os xogadores veñen e van. Aí está. A ver, habría que facer unha tier list de tertulianos. Para min, Mario Seijas está en cesión. Que ademais creo que ten algunha oferta por aí que lle pode interesar para rodarse, para
para que volva un pouco máis sereno. Polo tanto, despois meteremos a Claro, cada... pode rodarse no Bar Celeste un par de semanas, un par Ben. de... Pero, un par... pero ollo, en plan, a un sitio donde me den xa, eu son un jugón, entonces teño que ir para un sitio en Claro, plan, claro. se vou para o Por Bar suposto, Celeste, ben, se vou para TQHT, mal. Entonces son, Claro, no, pero- vale, cousas así. pero A ver, uns pues meses vas a para hacer- rodar e vas a despois hacer un volta top, entonces. o señor Pablo. A ver, a min o destino dame igual, é por quitalo de encima unha temporada, pero bueno, si quere ir pa donde queres ir? A ver, donde estaría mellor que aquí realmente, Mario? En calcar lado. Home, a ver. Censurado Ah, xa censurado, inmediatamente. acabou. Censurado xa acabou. Que pena que sean autocensura, Si non estabas así todo o programa. Que barbaridade. Bueno, a ver, vamos a dar a iso ou que? Darémoslle. Dale. O siguiente nome e eu cálome é Hugo Álvarez. Eu voume, fala de vos. Intocable, pero de calle. Intocable. Para min intocable. Para min tamén intocable. Pois non se fale máis. Viña eu aí que a Pero Alex, desempatar, que pero xa non hai nada que desempatar. El tista, renovación, claro, rebonarlle para máis cartos. Tú debes de ser representante delo ou algo. Eu iba a decir estatua fora de Balaídos, pero non nos caben xa tantas Déixate de estatuas, que as estatuas non hai. O das estatuas penso que ese sería outro debate, pero que lle Pero fagan un en Ourense. Divix futuro do clube con Carlos. Ollo. Foi o Carlos, É de Charlie Xareiro, Celta. O Álvarez intocable. O hito de mi vida. Oye, podedevos creer que ven en TikTok Venta glorioso despois, dixo aí. vin unha tipa en TikTok, unha rapaza que se tatuou no brazo unha firma de Hugo Álvarez. Pois mira, iso é o que che pasa Amor, por estar amor. Tatuouse unha firma de Hugo Álvarez. do seu nome. Hugo Álvarez firmou como quen firmou a camiseta, pero no brazo dunha rapaza que foi correndo a tatuar esa firma. Habería que traer esa rapaza ao programa e quitar a ver, Mario Seixas. Bueno, iso Vamos iso che pasa vamos por dar estar aquí. vendo TikTok. Iso Vale, che pasa veña, por estar vendo TikTok. Vamos a facer así a machada en plan a pronóstico machada e tal. Se o Celta gana a Europa League, tatúome a firma de Hugo Álvarez como esa chavala nunha cacha. E queda grabado, Pues queda grabado, queda Brutal. totalmente grabado. Brutal. Aí está, clausulazo esa chica, di en absoluto. Mario Cesión, ves? Mario Cesión, pero despois do que dixo, eu quero ver como vai evolucionando a súa cara ao longo da tempada. Bueno, nunca Pablo desexou tanto ganar a Europa League. Hombre, Polo no. Celta e por verme tatuada unha cacha, ollo. Aí Claro, e está. ademais, habería, penso que sería que el se tatúa na cacha e presenta esa tatuaxe no directo que eu farei dende a piscina. Aí está, efectivamente. Entón, pois xa é perfecto, xa é Entonces, como xa. unha... Aquí é unha Claro. cantidade de... Iso terás 2000 suscriptores novos despois disso. Efectivamente, non conto menos. Unha cacha Mesmo de... xente do Deportivo da Coruña se suscribiría para ver iso. A ver, Eu subo a aposta. Para min na cacha parece un pouco falta de respeto porque por aí cago e tal, pero se eu o prometo, dame igual o que diga muller, se gañamos a Europa League, a miña erección vai ser tan grande que tatúome o nombre e os apellidos de Claudio Xiraldez aí para toda a vida. Te o digo en serio. Gañando a Europa League. Oh my god. a ver, pero eu Alex entendo que eso xa o tiñas premeditado. O presento en directo ou non? Non o tiña meditado, pero se di eso Mario eu gañando a Europa League. No, pero eu entendo, Alex, que para min é un nome moi longo, que eso... Non politiquemos nin sexualicemos este canal, por favor. Claro, por suposto. Estamos non vai a empezar. No, Antón, pero mira.
Bueno, sí, e ao final, Eu acabas sou pondo as ese iniciales. Xa sei como. Eu entendo Bueno, Alex, que er, isto o tiñas premeditado si fora na Conference League que tú ansiabas. Polo tanto, si non é ganando a Conference League, é ganando a Europa League, eu penso que o que Gañando deberías a conferencia tamén o facía. o que por eso eu creo que ganando a Europa League hai que subir a Claro. aposta e penso que deberías ter outro fillo e chamarlle Hugo Álvarez. Eso creo que sería ollo, cuidado. o lógico. Hugo Álvarez e despois xa os teus apelidos. Penso que sería unha O sea, aposta. Hugo Álvarez o non. Hugo Álvarez non. Álvarez, Sí. Claro. A ver, eu estou un pouco en desacordo, con todo o cariño a Hugo Álvarez, pero si gaña o Celta Europa League, a gaña o equipo e o director do equipo é este señor. Eu creo que non ser que Hugo Álvarez remate a Europa Claro, League claro. con 15 goles e 10 asistencias, entonces o merco, Eh. pero se non é claramente gracias a Hugo Álvarez o conseguir o título, eu esto, pero donde que irades. Se En os en parece absoluto. unha burrada aí, pois non o fago aí, pero donde que irades. No, aí non o Meter- podes facer Úsame de porque palabra, non o podemos amosar no programa, entón non ten sentido. Bueno, Eu vamos. xa aparecerá. Terías que Xa amosalo noutro tipo O de... Clear Blue. Adiós. O Adiós, Predictor. canal de Pablo. O Predictor. O vamos. Non Claro, te, claro. Eu non teño, vamos. Bueno, en fin. Que... No, non o digo por ti, digo polas Adiós, plataformas. o sea, en plan, Hai outras sabes, plataformas nas que O iso sentido tería máis de éxito. 18, iso sí. Bueno, o próximo canal del señor Pablo en Pornhub, tédelo aí abaixo. tengo Nas OnlyFans, como descripcións. gañemos OnlyFans. OnlyFans. Oye, Bueno, Qué mal. amigos, que nos desviamos para variar. Si é que somos unhos desviados. deberíamos de Cosas facer así. un calendario tamén no Nadal. Un calendario sexy ou algo así tamén. Estilo bombeiros, ¿no? Claro, Eso, sí, sí. Claro. A ver, pero eu Ai, pregunto, ai. en todo o directo que levamos, ás tantas da noite un mércores, non houbo ningún solo miembro, vos creeríades que sí que pagarían o noso OnlyFans? É que xa estás falando OnlyFans de miembros de tal, isto razón. degenera. Tes razón. Claro. Iago Aspas. Ya, hombre, Yago Aspas intocable. Pois pues está. Claro. Pois acabouse. Se chegan con 500 millóns, pois tamén intocable. Intocable. Exacto. Intocable, veña. tes razón. Exacto. Pois para mí non. Para ti non, non? Para ti, Hombre, cesión. 500 millóns a ver, para mí o escudo vai moito máis importante que Pero- os nomes. Pero mira, Para mí non é intocable, pero si ven con 500 millóns, Pero mira. tendo 38 anos, que Se vaya a veñen- ganar outros 500, pero Mira, pero pero é que o tema é cando viñeron por Neymar pagaron a millonada, cando viñeron por tal, pero que veñan con 500 millóns e non se venda a Yago, en plan rollo historia do clube e tal, eso é mellor que un título. Eso é mellor que un título para min. E para min sería o máis bonito que lle podría pasar ao Celta, en plan que veña alguén con 500 millóns e que Eu diga, diría Yago máis. Aspas non se vende. Eu diría máis, como dirían os Hernández e Fernández en Tintín, diría que sen Iago Aspas o Celta non pode xogar a Europa League. Se Iago Aspas polo que sexa non continúa, o Celta ten que sair da Europa League. Porque unha das razóns de que o Celta xogue a Europa League é que Iago Aspas volte a xogar a Europa antes de retirarse. Correcto. Entón, para min, está claro que Iago Aspas é máis intocable que Elliot Ness. Ollo. Oye, Ou cuidado. máis intocable que o señor Alex no mes seguinte a facerse a tatuaxe de Claudio Giraldez que teña pensado. Tamén estou bastante de acordo con Dinky que di cederlo e que se foguee. Bueno, tamén é unha opción que debería baraxar Celta. Pablo Durán, continuamos. Manter salvo gran oferta. O sea, creo un xogador que pelexa moito, que dá moitos minutos, que sempre está físicamente moi presente no campo e que se aproveita moito, sempre manter salvo gran oferta. Sí, eu Ten que tamén ser. estou de acordo. estando de acordo, eu creo que non reúne aínda os requisitos para que veña unha gran oferta, e gran oferta eu falo por enriba dos 10 millóns, ninguén vai dar 10 millóns por Pablo Durán, para mí intocable por iso mismo. Porque para min 6 millóns non sería gran oferta. Increíble rendemento cando chorábamos por Duicas, efectivamente. Durán máximo asistente con 6, xunto con Mingueza.
efectivamente. Sí, sí, sí. Salvo 15 ou 20 millóns. Para comprar Aspas tendría que comprar el club. Aporta muchísimo máis de lo que parece. Non sei Totalmente de acordo. non sei que Moito facer con traballo. Verón, É moi estilo Borja, o sea, digamos desgasta moitos rivais, o espacio é moi perigoso, é un tío que sempre contaxia esa maneira de presionar e de ir contra os rivais, o sea, en plan, para min ten que seguir sí ou sí. O sea, é desos xogadores que aparte a historia que ten detrás, a historia de Pablo, é fermosa, porque é un xogador que ven do Compostela, que ven sempre pola banda dereita, como se di, non? E vamos, que penso que é un exemplo enorme para os canteiráns e que, vamos, Intocable, que hai moitos acabouse. argumentos para que sexa pois intocable, hombre. Claro que sí. Intocable. Veña, intocable, claro que sí. William Swedberg. Sí, no. Manter salvo gran oferta tamén. William. E gran oferta, digo, e mínimo 30 kilos. Hostia. Porque creo que Williot e digo xo así, creo que Williot, o sea, que ten 21 anos e fixo os mellores números que Alfon. Xa sei que ao mellor Alfon en certos momentos deu máis tal, pero que estamos falando de 21 anos. O sea, en plan... Eu estando de acordo contigo, eu creo que Billiot pode chegar a valer máis de 30 millóns. Sí. Digo, como mínimo ahora, No Celta non o Sí. creo. Outra cousa é o risco. E para min 18 kilos por William Swedberg. Que facedes? No, 18. No. Eu penso Eu o vendo. Eu o penso moito. Pero, o sea, eu iba a decir 20 e con 20 kilos xa, porque o sea, sí, que pode valer un caso Hugo Sotelo ou tal, que pode valerlos, sí, pero aínda non nos vale. Para Mira. o Celta 20 millóns son moitos millóns. Máis vale asegurar esos 20 millóns que agardar a que valga esos 30. O Celta, sendo o Celta, se eu son non sei. Mira, O fútbol... Manchester City non o vendo por 30 kilos. Pero No sendo o Celta, sí. A ver, no fútbol hai unha cousa que é o gol e se paga carísimo. Carísimo. E Williot ten unha facilidade para facer goles, xogando pouquiños minutos ou o que seña, ten unha facilidade que iso é brutal. Encima este ano deu goles e deu asistencias, o sea, quero dicir que non é que tal. Eu Williot de que con 21 anos e todo o que ten por diante, vamos, é que vamos. Unha oferta, digo, eu que digo, mínimo de 30 para arriba, senón eu non. Oye, un momento, que non saltou aquí, saltou na cousa de 3, pero non no marco que estamos os 4. Don Calaveras suscribíndose con Prime en Twitch durante 3 meses. Un aplauso para Don Calaveras. Don Calaveras que es cool, claro. Unha aperta. É cool. Es cool. Aí está. School había tempo que non... Sí, que non lle charlamos sobre eso. Unha aperta para School. Unha aperta grande. O bo de School, que agora é tertuliano tamén, pasou ao outro lado da pantalla. Sí. E que volve pola porta grande. Tamén para... Un saúdo para a taberna, claro, por suposto que sí. O sea, hoxe tivemos a School Para todos os e a Mister Asubío da taberna. Tivemos a Daniel Vance de Twitter Celta. Tivemos a Bishu de todo. De todo, o sea, Bishu é un desos seareiros de verdade, o sea, en plan representativo no mundo do Celta, o sea, totalmente, o sea, para min un referente. E tivemos tamén a celtista que era o representante de Hugo Álvarez. Ben, estamos todos. Bueno, perdón, que me bueno, perdí. Billiot, cesión para que se fogue, ¿no? Non te rías que hai pouco puxémolo en cesión, No. Para min, manter se hai unha boa oferta, pois pensalo, como dixestes vos. Eu creo que é eso. Diferimos en cual é unha gran oferta, pero é un pouco esa sensación. Correcto, sí. Manter salvo gran oferta, o da oferta é discutible, pero manter salvo gran oferta.
Iso, pero para terminar co meu, xa, co debate con Mario, tamén quero decir, eu era o primeiro, por exemplo, por poner un exemplo moi parecido a Biliot, que despois do ano da UEFA eu non vendería a Piones 20 millóns. E logo é un rapaz que, a ver, sí, a cabeza foi como foi, pero Cabeza non que para. estábamos desexando que se basa por 3 millóns. Entón, eu quero decir que non todos os xogadores chegan ao que poden chegar. Eu Claro, creo claro. que o Celta non está en condicións de receitar 20 millóns por alguén que non é unha realidade. Bueno. Bueno, amigos, Eu hasta aquí chegou a plantilla do Celta. Fáltanos un total de 6 nomes. Aquí hai 5 porque hai un que computa como xogador do Celta Fortuna que non está no Celta, pero que pertencen ao Celta. E que tamén temos que colocar rapidamente, empezando por Carlos Pérez. rescisión. Home, venta como se poida, quero dicir, rescisión, Sí. chamalle X. Venta me refiro a que o que se poida, quero dicir, liberarnos del como se poida. Como se Rescisión. Eu rescisión Desfacerse entendo desde ese modo. Rescisión é... Pero mira, rescisión- aquí quitamos. A ver, rescisión sería, o sea, rescindirlle o contrato e pagarlle o que sexa, pero que se pire. O que marcha a coste Eu entendo cero, por o que iso. sea. Non sei. Se Eu- tivese o salario de Cervi, podíanse sacar igual un par de kilos, pero eu creo que se hai algún clube que quedese con Carles en propiedade, con que chupe o salario, o salario se non o dan de una vai ser a prima de fichase, pero eu por Carles, eu vin moita xente en Twitter que escandalizábase porque non íbamos sacar millóns Claro. por el. Os millóns están no salario, é dicir, por Carles eu creo que non sacamos ni uno. Simplemente que No, pero- un equipo pague o seu salario e vía. Pero é o que fala aquí Bixu, en plan, rescisión non se pode, porque é un pastizal o que lle hai que pagar, o sea, pasa un Bueno, pouco pero como mutuo que se acordo para non Entonces- sacar diñeiro por el. Eu antes de pagarlle 2 anos e que se pire, o teño adestrando aí que se coma os mocos. Se non colabora, que se coma os mocos, pero quero decir, postos a salir, eu non beso unha venta, senón marchar gratis e noutro sitio que Ben, paguen o eso que é un pagar. pouco ese tier, Claro. penso que vai un pouco por aí. Vale, vale. Que podemos explicar. Quizás aquí nesto sí que habría que añadir o de abaixo de todo como en plan rescisión de malos modos ou algo así, en plan de a la puta calle. Que vaya con Dios, que vaya con Dios. Venta por €1 a Laris. Bueno, tamén é unha opción, unha categoría que podía ser. É Venta moi por interesante €1. o que pon aquí, moi interesante o que pon Celtista, que dice e que dar plantilla tampouco se pode porque tapa fichas e proyección. Pois totalmente de acordo, o sea, que Claro, é o peor que nos pode pasar, que quede un xogador como a Carles tapando tanto deportivamente como económicamente, tapando tanto. Deportivamente non vai tapar a ninguén porque sabemos que Claudio se ten que poner a mandura, se non gana Sí, pero bueno, vai pero ser bueno, un banquillo. Utilizou, Convocado non ni é? nada. Cando estivo aquí utilizou, non? E meteu algún gol. Sí, por eso digo, pero se o utiliza Claudio non vai ser porque teña dorsal do primeiro equipo, senón porque o gaña. Senón Bueno, pero que temos o caso do Manquillo. O de as fichas, eu creo que este ano non vai ver ese problema porque eu creo que non imos completar as 25 fichas. Bueno, Pero fin. que sí, o ideal es que Pasemos para Grecia. de eso non vamos estar máis con Carlos Pérez, con Iago Aspas. Manu Sánchez. eu venta, Venta. como se poida, pero venta. Pero é Ten de, mercado, Manu. claro, é de onde pode sacar rascar algún carto para o clube, non? Antón? Sí, eu penso que venta e tentar sacar algúns cartos por el, non? Pero bueno, dende logo non mantelo. Unai Núñez. Venta tamén. Venta. Eu No, sí fixo que... ben. Titular indiscutible. Fixo ben Entre venta e no... rescisión.
Eu No, rescisión. venta. O sea, Unai non o fixo nada mal o Bilbao, a temporada que tal, e hai que rascar algún peso de aí. Pois tes razón. Eu Venta. tamén penso Non se que xamos venda. vosotros. Xa son cos equipos non parvos non son. E cando Sobra. ti queres desfacerte dun xogador e cobra moito, casi con que Xa. non teñas que pagarle máis salario, imos que chutamos. Tens que vendelo ao Athletic, por pouco que sexa. Sí, pero eu penso que de quedar algún, creo que se lle pode sacar unha tempada de 3 competiciones máis cousa a Unai Núñez que non a Carles. Bueno, Bueno, esa a é a ver, mellor opción. Se funcionou aí, pois evidentemente no Celta non funcionou. Entón, tampouco esa sería a opción quero máis dicir, adecuada, non? refírome que tampouco, vendo Claudio tal e como todo iso, o rendemento que lle saca aos xogadores, tampouco me disgustaría velo ao lado de Marcos Alonso en algunha situación. Se no Bilbao fixo ben, aquí tampouco te debería de ter que facer mal. O tema é, claro, unha ficha tan alta, 1000 historias, pois Claro. o ideal é a venta para min, pero bueno. Claro, é que para mí non vale Iso non vale unha aclimatación de 5 partidos que o xogue Unai e non o xogue Joel Lago, por exemplo. Por lo tanto, eu, como sea... Non, pero ao marxe diso, o verán pasado por estas fechas, tamén Starfelt era un descarte. Xa, O problema, Sí. o grandísimo problema de Unai é Sí, o sí. salario. O sea, sí, Claro, pode eso haber é. un renacimiento de Unai Claro, a son largo expertos. plazo con Javi e tal. Pode ser, pero o salario é aínda que sexa do mellor da plantilla, o sea, aínda que dé o rendemento de Carles Starfelt este ano, ese salario para o Celta. Sí, Bueno, estou de amigos, acordo. Penso que é un xogador que non hai razón racional pola que sexa un xogador que con Claudio non poida participar no equipo e aportar, pero por eses cartos, tendo en conta o pasado de Unai no equipo, o feito de que se o fixo ben, como así semella que foi en Bilbao, non ten moito sentido tentar manter a un xogador como ese cando a ficha é tan alta, claro, é Ese que é o é unha problema. cuestión de cartos Ese é o tamén. problema. Bueno, amigos, seguimos. Carlos Doutor. Rescisión. E non hai Sí, mercado sí. por el, non tal, rescisión, clarísimamente. Para min tamén. Típico exemplo de xogador que temos na casa, non hai que buscalo fora. Fichaxe duro, Cesión. Duro, entende. Hostia, Cesión. Eu non creo que teña moito futuro no Celta, pode ser, pero non creo. Pero eu a Doutor vésole cousas que aí non le saíron as cousas, o sea, este ano en segunda división en 2 equipos e non se fixo titular, pero eu creo que é o típico xogador que si chega ao equipo indicado e cos minutos indicados pode sacar o ano que ven 2-3 millóns, porque tamén sabemos que os canteiráns de Barça e Madrid a unha da mañá sempre falando ten de o 3 peso kilos de por esa Doutor. cantera. Que animalada. Eu creo por iso. Para min mal fichase, pero eu creo que poden sacarse cartos por Doutor agora mesmo. Eu creo que unha cesión manténdole o salario nun segunda división así perfectamente pode ser válida. O sea, un Doutor en Las Palmas, por exemplo, eu creo que pode facer moi boa tempada e o ano que ven ter ofertas Non sei. ou de segunda ou de equipos baixos de primeira. Eu, para min, como non ten un salario moi alto, non é moi urxente desfacerse del definitivamente, para min. Non perdes nada. Pero como por telo somos 3 cedido contra outro ano 1, máis. Alex, non lle des máis voltas a Doutor porque non Vale. hai máis volta que darlle. O pobre Doutor. Pois non le dou mal, pero podo expresar a miña opinión, Sí, é verdade? verdade, sí, Para é verdade. dentro de 2 anos decir vos, ves? Está Ves grabado, como tiña está razón, grabado. ves? Oye, o que estou alucinando é E ademais co exercicio é unha de opinión brazo, respetable. o exercicio de brazo que está facendo Antón nestes últimos minutos, con a cousa apasionante. No, é que agora estou sentado noutro lugar porque onde estaba dá o sol directamente sobre o teléfono e así non pode ser. Vale, vale. Aquí vale. estou nun pequeno columpio que temos aquí na entrada da casa. Mira, vai, que cuco, Entón, que ben, pois, que bueno, ben feitiño. Pois aí
¿no? Bueno, É o pois, sur dos Estados Unidos, moi típico isto. pois, amigos, quédanos un par de nomes rápidamente. Josef Aidú. Venta, Manter salvo gran oferta. venta. Para min, Venta tamén, aunque é un xogador que me gusta, pero os problemas físicos penso que van ser un lastre importante. Entón eu diría que Venta. E desgraciadamente, venta Intocable. tamén. A opinión de Alex volve a quedar reducida a mínima expresión. Non tedes corazón. No, pero eu xa dixen que é un xogador que me gusta, pero Eu paguei unha camiseta de Aidú A ver, esta Eu non tempada, estou preparado. A ver, non é ter corazón ou non? Non estou preparado para o día que Edu deixe de pertenecer ao Celta. Aficionados de Celta. A ver, a mí pareceme ben, pero é que te paras a pensar onde pode xogar Aidú neste sistema de Claudio. Solo no centro da zaga, solo. Porque saída de balón, Fai falta. dianteiro... Pero Bueno, o tema é que... axudando a Edu a colocar as camisolas antes do partido e tendo as botas en condicións. Con ese Dame salario, igual, non? pero Non te jode Eidú con ese é- salario. e despois No, de que home. desfacerse de Beltrán, claro. Nah, pero... Ei. Hai O que tema é- gastar os cartos que sean Nah, pero a ver, Aidú, en plan, solo pode xogar no centro da zaga, donde temos a Starfel e a Joel, pero ainda así, o sea, se volta Unai e non se dá vendido e todo iso, tes que tragar con Unai que tamén xoga nesa posición, ou incluso eu penso que hai xogadores no B que poden dar rendemento mellor nesa Venta que te posición. criou. Eu sinto, pero que vexo unha venta como unha catedral. Non hai máis. Pois venta. Aidú no sistema de Claudio non ten saída de balón ningunha. Sí que se recuperase un máximo nivel, pero tería que recuperalo. Son moitas incógnitas para Para min é máis Aidú, un problema físico que outra Venta. cousa, porque Venta, penso venta. que ten máis saída de balón da que se adoita dicir, No, pero no. penso que o seu problema máis grande é o problema físico. Bueno, amigos. Esta perfecta salida de balón de Starfel vasme contra vostedes. Bueno, Quédanos un. non é boa, Quédanos a un. saída de balón de Starfel non é boa, pero é dúas veces mellor ou doble mellor que a de Aidú. O sea, pero clarísimamente. Non lo estou facendo. Eh, Edu pode parecer torpe, pero creo que ten mellor criterio que Que non Starfel acabamos. para Non, sacar o no, balón. Que non acabamos non hoxe. ten nin visión de xogo nin técnica, o sea, non olvídate. acabamos. Faltanos un. Para min o físico é o problema para un xogador como Aidú. Entón, eu vexo Venta por esa razón. Jaime, doutor cambio de cromos Nico Paz. Home, claro. No, claro, sí. Ou por Mbappé. Eu diría por Mbappé que tamén podíamos facer cambio de cromos. Miña naiciña. Javi Rueda, quédanos para pechar isto. Non temos a foto, desgraciadamente, pero imaginámonos onde Pois, pode ir Javi Rueda. Manter salvo gran oferta. Javi Rueda. E conseguir unha foto tamén. Sí, manter unha... Manter salvo gran Manter salvo Efectivamente. gran oferta. Ben. Pois aí está, non? Sí, Así queda a cousa. Vamos a repasar rapidamente. Rescisión. Atención, tertulianos e xente do chat por se hai algo que cambiar ou se queredes pagar para cambiar algo. Que xa sabedes como funciona, Ollo, como funciona ollo, aquí as cousas. pero canto hai que pagar? Pois con 50 céntimos xa vamos tirando. A realidade é Ollo, Un café porque- non vai ou non Ollo vai? porque a putita de YouTube está de volta. a putita de YouTube o que cobra e o que non cobra nada, que é o mendigo de YouTube, xa entonces. Home, Pois xa. el vicioso de YouTube. Rescisión de contrato. No, digo o que pide, pero claro. Rescisión de contrato. Vicente Guaita, Iván Villar, Manquillo, Jailson, Alfon, Iker Losada, Carlos Pérez e Carlos Llotor. Venta sería para Mijailo Ristich, Fran Beltrán, Franco Cervi, Manu Sánchez, Unai Núñez e Josef Aidú. Cesión, Hugo Sotelo. Manter salvo gran oferta, Javi Rueda, Carles Starfel, Carlos Domínguez, Mingueza, Carreira, Ilais Moriba e William Swedberg. En o posto de intocables, Marcos Alonso, Javi Rodríguez, Damián Rodríguez, Borja Iglesias, Hugo Álvarez, Iago Aspas e Pablito Durán.
Bueno, canta un pouco aí Damián, pero é que somos moi de Damián aquí. Sentímolo moito, aquí- pero é o que hai. É o que hai. Nada. Aquí vai cantar É o toda a que vida. hai. Para mí non canta nada. No, para min tampouco. O que pasa é que habrá xente que, oye, diga, pero estos tíos... É un rapaz de 21 anos que pasou o que pasou, pero es que a xente eu creo que esquece as cousas, pero que era indiscutible antes de que pasase o que pasou, o sea, Sí, que sí, sí. Damián é moi bo, non só é o cariño. Eu tamén teño cariño a Hugo Sotelo, pero se teño que pensar coa cabeza, pero Damián non só co corazón, coa cabeza, eu ofrecen 20 kilos e non quero 20 kilos por Damián. Eu. Atención que Bixu ofrece 10 euros por retirar a venta de Beltrán. Eu estou de acordo con Bixu. O sea, vas a pachas con A ver, Bixu. A ver, Bixu, este home por 50 céntimos puxa a Beltrán máis arriba na tal, por 10 euros eu penso que cho pon aí como De foto do ídolo de masas. No, fabrica foto da fabrica cara, un nivel, Como- fabrica un como- nivel para Fran Beltrán, home, por suposto. Convirte Pero agora somos en, catro. en dono do equipo, en dono do clube. Claro. Se Presenta a Fer Beltrán. Se Visu compra por 10 euros o de Beltrán, serían 2 contra 2. Ten que comprar un voto máis. Visu, Claro. Bueno, compra 10 votos. Falemos das No, camisetas no, se queres no, ver a no. Beltrán aí arriba. No, porque se Con pode dos comprar votos un non voto, funciona. pero se pode comprar un voto con 50 céntimos que non compraría con 10 euros. Claro, entón xa Claro, compra, aí aí sí que aí é unha ten- cuestión. ten poder de veto, ten todo o que queira. Mario é un home de valores e non vai se vender por 10 euros. Como? Entón, No, eu tampouco. e fala conmigo coas camisetas, pode ser que eu me vendo. Eu non teño problema. Hai Bui- poucas cousas que eu vendería. Onde está Williot? Pregunta Bixu. En manter salvo gran oferta. É o último. Manter salvo gran oferta, sí. É o último. Claro. Eu Bixu diríate que incluso por 10 euros votamos alguén en directo de aquí dos tertulianos. Ou voume eu incluso. Eu ia dicir que por 10 euros codirixía o tipo o programa, pero o tes Bixu o programa, pero capacidade de veto. Por 10 euros votades aquí a quen queirades. Inda que este falando. Non pasa nada. Ah, é verdad, e Fer López? E Fer López non está. Acabo de dicir Tino, eu non me daba conta, Hostia, Hostia, Fer non me López. acordaba de Intocable, Fer Fer López. Intocablísimo, o sea, vamos. pero que non intocable. estea Fer Intocable. López, Pablo, eso Manda eso carallo, é un erro, pero eso é un erro É un erro de que, directo de que importante. para a Liga non computa para o primeiro Nin Joel equipo. Lago. Nin Joel Lago, pero bueno. Nin Joel Lago. Para min, evidentemente, Niño el Lago, claro. El anticantera Que faríades con Joel e con Fer, intocables? Eu faría dúas cousas. Primeiro, non os tocaría, pero a Joel falaríalle un pouco e diríalle, macho, tranquilo. Relax. Que, Va, E relax, segundo, Joel, buscar unha foto. Sí. Pero non, os dous a seguir. E a non tocados. Vale, bicho. Non nos vamos a ler en alto, non, pero bueno. Miña naiciña. Ai, Dios mío. Fer López intocable, Esta Lago xente solo ve a Damián. manter salvo gran oferta. Joel Lago manter salvo unha oferta. Eu meto os dous en A mí sí. intocables. Bueno, Intocables. Antón, Ese que dixeras? vai a manter salvo gran oferta, para min sería Fer López. Por qué? Porque a gran oferta por Joel Lago hoxe en día, que son 6 millóns. E por Fer López se ve o Bayern de turno a pagar 30 millóns por el, eu por 30 millóns o pois eu penso non, moito. Pois eu non. Pois eu. Fer López sí que vexo deses xogadores que lle pode sacar, pois, o que lle saca a Chagabri, 40 ou máis. Pero A Gabri non se sacaron claro. non esquezades que a Gabri é unha situación diferente por quen estaba a pagar eses cartos, que tampouco foron tantos como se dixera originalmente. Bueno, amigos, pois así queda o conto, é unha da mañá. Mañá hai que traballar. Pero entón a quen vota a quen elimina o
a audiencia dos contertulios que estamos aquí por eses 10 euros. De momento, Ollo, esos ollo. 10 euros non chegaron a ningún lado. Polo tanto, Non chega, claro, certo. quedará incluso para tempada. Eso esa serían 50. A ver, sempre hai que facer unha oferta gorda, pero se non sabe, a ver. Tamén digos que foisenos a perola moito, coas baixas. Sí, Parece que hemos puña, descendido. Só nos quedamos con 13 xogadores. puña 13 algún xogadores, aquí. Quedan cuatro están paisanos. Live e Borja, que hai que mercalos. Bueno, Bueno, pero pues precisamente, faltanos tamén Fer, Pero, Joel e Javi que non van teñen ser foto. precisos cartos para iso, claro. Vale, 15. a ver, pero Errado 16. Bueno, xa está. pero a ver, pero ollo que con todos isos as ventas máis a subida de algún canteirán, porque eu coido que Miguel Román debería de subir se fai algunha cousa por aí. E que coido que tamén, por exemplo, falaba aquí Bixo de Manu Fernández, que para min tamén tería cabida no primeiro equipo. Para min. Pero bueno. Para min, non. O sinto moito, pero Igual é Manu cedo. Fernández con primeira non o vexo. Pois sí, o vexo. Un contrato curto para, oye, se vale renova, se sigue tal, e se non, pois xa xogou en primeira e ábrese moitas portas. Pero a min Manu Fernández en concreto a min parece bo xogador e pareceme que sí que ten nivel en primeira. Sobre todo no esquema de Claudio sacando balón desde atrás, que é moi importante. E onde o porías? No centro da zaga ou nos laterais? Nos laterais, nos lados. Sí. Para min é moi... No esquerdo ou no dereito. Ten moi boa saída de balón, pero para min faltalle velocidade para xogar en primeira división. Bueno, É moi Bueno, bueno. será un tema que debatiremos noutro momento no cual non sea unha da mañá. Polo tanto, queridos amigos, claro, Antón dalle a risa porque ali son as 6 da tarde, está o tío no É que agora, columpio, Pablo, vou levar a miña filla a tomar un xelado, o sea que E o aquí bucear. vai unha calor importante, pero é ainda cedo, entón, pois a tomar un xeladiño e despois de volta para casa a facer a cea. Así que sí. Pero a 1 da mañá, Pablo, non tes nada mellor que facer que estar a falar connosco aquí. Eso digo eu. Pero o problema non son eu. Eu non teño nada. O problema son as 60 persoas que hai ahora mismo nas dúas plataformas escoitando isto. Esa xente non ten Claro. nada mellor que facer. Non, están facendo tempo para as finais da NBA agora. Claro, para que porque ademais están 1-1 e vai ser un partido interesante o desta noite. Eu vou velo Bueno. sen dúbida. eu creo que quero dicir, a pesar de que Indiana Bueno, hora da empezou NBA, ganando eu ese voume. primeiro partido, Eu creo que os destos e creo que Indiana non volva a ganar un partido, aquí o deixo. Eso un 2-4 porque pareceme moi difícil nunha final ganar 4 partidos seguidos. Sí, eu E veño os Thunder tenden a ter desconexións, pero os Thunder son moi superiores. Eu persoalmente non quero ver gañar a Indiana voume cos ir. xogadores que ten. O sea, como a franquicia non. Bueno, a min non si me a can cae mal, pero a min- eu a min- Haliburton non o aguanto. A Vale, Haliburton eu tampouco, e a pero si a Cam, Mathurin tal. a min si a Cam tenme moi ganado. Siakam sí. Siakam caeme ben, Miles Turner tamén, pero ten moito bocazas ese equipo e para mí os Thunder son eu non son de ningún equipo fixo. Sempre depende o ano Eu- apoio mira, a outros. para Desde min- que se retirou Kobe, nada. Porque Kobe é ídolo, pero os Thunder están moi seriamente opositando a ser Eu- o meu equipo mira. durante anos polo bo ambiente que tenen, porque es como un equipo de canteira, todos do draft, salvo 6, pero 6 fichouse con 21 anos. O sea, están chamándome moito. E Kobe Bryant non só é ídolo, senón que falaba español perfectamente. Pero bueno, no, eu son dos Celtics. Mira o Pablo, por desde os Dios. anos 80. Pobre home, o Pablo. Pero bueno, neste caso o que me gustaría sería ver unha Kobe Bryant. final a 7 partidos. Como Pero non que- vai pasar porque penso que a vitoria dos Thunder vai ser 4-2. Entón, como di Alex, estou de acordo con él.
porque son mellor equipo e, bueno, penso que é o seu ano para gañar o anel. Bueno, Pablo, cortamos, ou como dirían na televisión de Galicia, curtamos con isto, ¿no? A xente di por aquí, Pablo vai dormir e deixa o directo aberto. Estes teñen corda para rato. Transmitimos o partido en directo. Sí, estaba pensando ahora neso. Bueno, amigos. Xa falando de NBA do Celta, o ben que nos vendría no Celta un Alex Caruso, Pois sí. Xa está, Alex Caruso no Celta. É unha 10 da mañá, eu teño que ir cenar. Eu cheguei a un límite que xa non teño nada máis que aportar. Desgraciadamente, non se me ocurre algo máis que lle poda aportar esta conversación. Un bico os tres, que son os tres intocables, xa o saben, por suposto. Intentarei ver a NBA para poder falar con eles de algo. É pouco máis. Que camiseta tes detrás? Dixe Areiro Celta. Pois mira, teño unha de Guidetti, unha de Denis. Esas dúas foron regaladas do AIK de Solna. Ai Dios, que estou aí ao revés. E do Villarreal. E despois teño unha aí de Orellana, mercada por min no seu momento, que finalmente firmou unha na presentación do partido de lendas do centenario. E ainda estou bloqueado en Instagram por Orellana por decirlle que volver ao Celta no seu día. Amigos, voume. Un saúdo a todos. Si queredes falar da NBA, podedeslle mandar un mensaxe a Mario, Antón e a Alex. E non nos vemos próximamente, non sei cando. Agora hai moito traballo, hai moita historia, pero esa é a miña. Pero aquí estaremos. Fichaxes e vídeos e demais e tal e cual. Por aquí andaremos. Un aperta a todos, especialmente a Bixu, que se pasou por aquí despois de moito tempo, hasta altas horas da noite, a ver se se pasa tamén a falar. E próximamente máis, e mellor.